Cando son as 20:30 horas vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de xullo. Temos a ausencia da concelleira do BNG, Rosalía Seijas, que trasladou solicitud ou informe de que non iba a estar estes días. Entonces, unha vez tendo en conta ese punto, vamos a comezar o pleno co punto primeiro, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria. Os decretos van do 1996 ao 2363, en total 368 decretos. O punto segundo é a aprobación, se procede das actas anteriores. Temos para votar a acta da sesión ordinaria do mes de xuño do 27/6 de 2024. Se non hai ninguna consideración, vamos a someter a votación. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. O punto terceiro é a fixación dos festivos locais para o ano 2025. Ten a palabra o concelleiro de Administración Local, Víctor. Moi boa tarde a todas e a todos. Con data do 15 de xullo, a Consellería de Emprego, Comercio e Migración remite para o calendario laboral 2025 as festas laborais na Comunidade Autónoma de Galicia, así como as festas de ámbito estatal para este mesmo ano. Corresponde, por tanto, para fixar o calendario laboral en AMES para o 25, fixar os dous festivos locais que nos corresponden por lei, e segundo a tradición de anos anteriores, a proposta, que é a mesma do ano anterior, deste ano, do ano 24, é fixar o xoves 29 de maio, festa de Ascensión, así como o martes 24 de xuño, o San Xoán. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervencións por parte de Espazo Común. Anunciaron o noso voto favorable. Moitas gracias. Por parte do BNG. Tamén anunciaron o seu voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Anunciaron o seu voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Conselleiro. Vale, entonces sometemos a votación, non hai segunda intervención. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a concesión da medalla do Concello de Ames 2024 a Borja Golán Santín. Ten a palabra o concelleiro de... Moi boas de novo. O artigo 4 do Regulamento de Títulos, Honras e Distincións do Concello de Ames prevé a concesión da medalla do Concello de Ames a aquelas persoas físicas ou entidades públicas ou privadas que destaquen polos seus merecementos e súa trayectoria no sector turístico, cultural, veciñal, artístico, musical, deportivo, empresarial, social, científico ou similares. Para o presente ano 2024, proposta do Goberno é conceder a medalla a Borja Golán Santín en atención á súa trayectoria, así como pola consecución de importantes títulos nacionais e internacionais por todos coñecidos na súa disciplina deportiva, que é o squash, así como representar ao Concello de Ames nos distintos lugares do mundo nos que competiu, polo que consideramos suficientemente acreditada a concesión da medalla ao Concello de Ames a Borja Golán Santín, o que somete a aprobación do Pleno. Temos unha primeira quenda. Luisa, Espazo Común. Pois nada, aínda que houve un incumprimento do regulamento, xa que se entregou a medalla sin a preceptiva aprobación plenaria, decir que, xa que estábamos todos de acordo na xunta de voceiros e xa foi entregada, pois o noso voto non pode ser outro que ser favorable. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Nada, anunciar o voto favorable e sí que non só faltaría que ahora non ratificáramos o tema, vamos. Moi ben, moitas gracias polo Partido Popular. Anunciaron o seu voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Sí, simplemente, efectivamente, procedemos á aprobación ahora no Pleno, que é o que lle corresponde a aprobación previamente ao acto institucional. Si ben é certo que previamente na Xunta de Voceiros acordouse conceder a medalla, e na última Xunta de Voceiros falamos da posibilidade de facer un Pleno extraordinario, pero tendo en conta que se aprobar neste Pleno, pois declaro sen necesidade do mesmo e, polo tanto, aprobamos no día de hoxe. Moi ben, moitas gracias. Votamos entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é solicitude de participación na segunda fase do POS Plus adicional 2/2024 da Diputación Provincial da Coruña. Ten a palabra o concelleiro de Obras, Gustavo. Boas noites a todas e todos. Como digo o encabezamento do propio punto, vamos a debatir a solicitude da participación no POS adicional 2/24. Este POS adicional consta de dúas fases. Na primeira fase só se poden incluir investimentos que xa foron aprobados no plan complementario do POS principal do ano 24, e unha segunda fase onde poden incluir novos investimentos.
concretamente dos investimentos xa aprobados no Plan Complementario do POS-2024, aprobáronse a pavimentación no Castro en Ortoño, a mellora da seguridade viaria en Covas Cruce do Lombao, a pavimentación de viarios en Bidoído de Arriba, concretamente duns camiños que están nunhas casas polo de lado do Colexio Alca que están aínda en terra e vanse a asfaltar, unha senda de Pontemaceira a Carballo. Aínda así, despois de aprobar estes investimentos do Plan Complementario, que consta de 986.000 euros, algo máis de 986.000 euros, decidimos traer a este pleno a inclusión dunha obra da Escola do Tellado da ENMA, da Escola de Música, que xa era a intención levala ao POS principal, que por culpa dos informes non se puderon incluir. Levamos, pois, eso, unha obra de 253.000 euros, algo máis de 253.000 euros, que é a inclusión dos arranxos do tellado da ENMA. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira tenda de intervención. Luísa. Bueno, pois estamos novamente ante unha situación, ou mellor dito, unha obra, un gasto que non lle debería corresponder ao Concello se souberan feito ben os deberes. E por que digo isto? Pois digo porque este era un compromiso que asumiu a empresa propietaria do inmoble cando se lle alugaron os locais. Un compromiso que nunca se lle chegou a cumplir ni nunca se lle chegou a obrigar. Cando se alugaron estes locais, hai que recordar que o Concello reservouse o dereito de compra por 525.720 euros, dos que se lle debían descontar 151.200 en concepto de alugueiro. Neste contrato, a empresa propietaria comprometíase a realizar no prazo máximo de 2 meses unha serie de obras necesarias para darlle solución precisamente a estes problemas de humedade, a entrada de auga que padecían os locais, ademais dos danos que durante toda a vixencia do contrato puidesen aparecer e que non fosen provocados polo uso ordinario das instalacións. En decembro de 2022, como todos recordaremos, o Concello exerceu este dereito á compra con os informes desfavorables de Intervención e Secretaría. E, ademais, ao retrasarse tanto a compra, foise necesario fixar un novo precio que tivese en consideración a depreciación do inmoble tanto polo transcurso do tempo como polo seu estado de conservación, xa que, entre outras cousas, é necesario sustituir esta coberta. Polo tanto, o inmoble baixou de precio, quedounos en 382.467 euros, aos que se lle tiñan que descontar 174.300 polos pagos xa realizados en concepto de alugueiro. En conclusión, aínda que a operación, en principio, parecese ventaxosa para o Concello, xa que ao final adquiriu esta propiedade por menos do previsto inicialmente, ao ter que cambiar toda a coberta e gastar ahora mismo esos 254.166 euros, demóstrase unha vez máis de que quen saíron perdendo foron novamente os veciños e veciñas de Ames. Outra dúbida que teño é se a Diputación aceptará esta obra, porque xa o criterio que viñan empregando a toda agora era que só se podían financiar con cargo do POS obras que non sexan novas. Entonces non sei se aplicará o mesmo criterio, se modificou, pero, bueno, de todos modos, dende Espazo Común estamos a favor de todo aquilo que sexan melloras, sobre todo se se trata dunha obra necesaria como é este caso, polo que anunciamos xa o noso voto favorable, aínda que, bueno, nos houbese gustado que poidésemos ter esos cartos para poder destinalos a outras cousas, xa que, como comentei anteriormente, esta obra debería haber correspondido á anterior propietaria do inmueble. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Boa tarde de novo. Desde o BNG de Ames estamos a favor desta obra. A maiores albergando un proxecto como o da ENMA, que a día de hoxe ten moi boa saúde e que eu considero en parte en gran medida pola xestión previa que fixeron os concelleiros do BNG de Ames nas áreas de cultura, David Santomil e Natividade González. O único indicar que xa fixemos en comisión informativa que o prazo de execución estimado é de 6 meses. Xa preguntamos en comisión informativa como iba a afectar estas obras á Escola Municipal de Música. Xa se nos indicou que durante o verán se intentaría facer, pero quedarían 3 meses de marxe onde a única solución é convivir cas obras. Entón queremos preguntar se hai pensada alguna alternativa que non sexa simplemente que se sufran as obras polo alumnado da ENMA. Obrigado. Moi ben, moitas gracias polo Partido Popular. José Ramón. Sí, boas tardes, noites a todos. Ben, a mellora da coberta da ENMA é unha obra, efectivamente, como se dixo, necesaria, polo tanto, dende ese punto de vista, conta con o noso voto a favor, tamén conta cos informes favorables.
E únicamente pois facer fincapé no último que se dixo, que esperemos que non afecte o desenvolvemento das clases. Na comisión se nos dixo que sería un plazo de execución de 6 meses e que iría por fases, entón confiamos en que así sexa e non se vexa afectado o curso. E nada máis, moitas gracias. Gustavo? Así, para aclarar, Luís, agora mesmo no proxecto que levamos, estamos tamén traballando o meu compañeiro Javi nas comunidades enerxéticas, levamos a parte de arreglar o que é o tellado, deixámoslo preparado para que a futura comunidade enerxética que está pensada para Aldea Nova e arredores. E a parte na obra, no que é no precio de obra, vai incluído tamén o arranxo da casa que compramos para a protección civil. Non é un arranxo completo, pero cociña, duchas, etc. En canto ao Alexandre, ao plan de obra, cando se contrata unha obra, despois de que se acudica, antes de empezar, normalmente quédase cos directores de obra e ca empresa, e aí estudiarase a mellor forma de ejecución para molestar o menos posible a EMMA. Decir tamén que o investimento que este ano vai facer a Diputación da Coruña nestes dous plans do POS pasa a 1.900.000 euros este ano, concretamente 1.965.000 euros en POS, o que hai que añadir a senda que están facendo ahora mismo en Biduído diante da igrexa, que vai a 128.000 euros, que xa o investimento que fixeron na proa de 200.000 euros, nas aceras da Avenida da Maía de 220.000 euros, e o compromiso da inversión no mercado municipal de uns 700.000 euros, se non me equivoco. Por lo tanto, pasaremos concretamente máis de 3 millóns de euros en investimento na Diputación este ano. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Luisa, Alexandre, José Ramón. Vale, procedemos a votar entonces. Votos a favor deste punto. Unanimidade, entendo. Sí, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é a aprobación da modificación da base número 50 do Orzamento Municipal de 2024. Subvencións nominativas. Ten a palabra a concelleira de Benestar. Ola, boa tarde a todos e a todas. Dende a Concellería de Servicios Sociais faise unha proposta de incluir nos nosos orzamentos como unha subvención nominativa e a unha entidade de Solidaridade Internacional de Galicia con un programa galego que ten acollida temporal a mulleres defensoras dos dereitos humanos. Dito programa chamado Galicia Abriga. O obxectivo do programa é garantizar un espacio seguro a 3 mulleres defensoras dos dereitos humanos pertencentes a organizacións e a movimentos sociais de países nos que a cooperación galega xa ten presencia e que ven amenazada a súa vida ou a integridade física e psicolóxica con motivo do seu labor, contribuindo a que saian do contexto de risco no que se atopan e fortalecendo as súas capacidades e mellorando o seu benestar. O programa non é un programa de asilo, nin de refuxio ou exilio, é un programa de acollida temporal de 3 meses das mulleres defensoras e co obxectivo, xa digo, de que poidan sair da contorna no que realizan o seu traballo de defensoría e descansar e fortalecerlas a elas e as súas organizacións para que ao retornar ao seu país estean en mellores condicións de desenvolver o seu activismo. O programa conta con un grupo xestor que está, forma parte do órgano xestor o que xa he mencionado, Solidaridade Interna de Galicia, que é a cabeza do consorcio e que vai a levar o programa. É coordinador de todas as accións e dos axentes que se van a implicar en todas as fases do mesmo. Temos aos Ecos do Sur, que se encargará de preparar a acollida e acompañar as mulleres, e de Agareso, que é a encargada de comunicación do programa e de elaborar unha estrategia de incidencia social e política para cada unha das mulleres defensoras. A rede de apoio á parte tamén conta con 15 organizacións galegas e dentro das cales están integradas a Universidade da Coruña, de Vigo e de Santiago. Nesta primeira edición, que é no 2024, Galicia acolleu a 3 mulleres, 2 delas defensoras xornalistas
e unha defensora do territorio e das mulleres do rural, que están acosadas polas élites económicas e políticas dos seus países, dúas delas do Salvador e unha da República Dominicana. E, por tanto, que dende a nosa Concellería vemos que a subvención tería cabida nun plan estratégico de subvencións dentro da línea dos servicios sociales, como xa se fai en este momento en materia de cooperación, como pode ser co programa de Vacacións en Paz. Acredítanse razóns de interés público, social e humanitario para a súa concesión, en tanto que se destina co montante do importe dedicado a cofinanciar os gastos derivados do acollemento das mulleres defensoras dos dereitos humanos que pertencen a organizacións e movimentos sociais de países nos que a cooperación galega xa ten presencia. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, si ben é certo que este Concello fai anos decidiu eliminar as subvencións nominativas e tal como a propia Lei Xeral de Subvencións no artículo 22 indica, o procedimento ordinario de concesión de subvencións tramitarase en régimen de concurrencia competitiva e que este Concello conta ademais cunha convocatoria específica para entidades colaboradoras dos servicios sociais. Tamén é certo que na propia lei se establece que se poderán conceder subvencións nominativas, unha delas é con carácter excepcional, cando se acreditan razóns de interés público, social, económico ou humanitario, como se trata neste caso. É un proxecto, ademais, que está levado a cabo por varias ONGs das que o Concello ten colaborado estreitamente e que ademais que teñen un objetivo como objetivo principal, como ben comentaba a concelleira, pois garantir un espazo seguro para mulleres defensoras dos dereitos humanos e sobre todo darlles apoio psicológico, sacalas un pouco dese contexto no que se encontran, porque, bueno, si a veces é difícil defender os dereitos humanos e a igualdade, pois en estes territorios todavía ainda é moito peor. Por lo tanto, parecenos unha boa iniciativa, sobre todo, bueno, pues por eso, por acollelas, por darlles este apoio e sobre todo para que poidan dar difusión ao seu traballo. O único que me gustaría é solicitarlle á concelleira que como concello colaborador pois poidamos participar activamente nun encontro con esas mulleres para coñecer un pouquiño máis de cerca os seus proxectos e aprender desa labor que están a realizar. Moitas gracias por parte do BNG. Boa tarde de novo. Sobre este programa Galicia Abriga, nos coñecemos que se perdeu unha subvención europea e que se está buscando outro tipo de financiamento a través do concellos do país, como é o caso, xa participan outros concellos, Tomiño, Oleiros, etc. Nos vendo que o montante non é significativamente gravoso para o Concello e, sin embargo, para o programa sí que é moi acaído e moi necesario, anunciamos o voto favorable, pero queremos remarcar dúas cuestións. Unha, que dixe a compañeira, que non nos gusta máis subvencións nominativas, polo que poden conlevar de falta de transparencia na tramitación, e tamén indicar que AMES é un Concello solidario de acollida, pero existen administracións máis acaídas que teñen máis responsabilidade neste eido. Non pode recaer todos nos concellos e a Xunta e o Goberno do Estado deberían implicarse máis. Obrigado. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, José Ramón. Sí, boas tardes outra vez. Ben, partindo da base de que esta competencia que estamos falando de servicios sociais é unha competencia eminentemente municipal de acordo coa Lei 13/2008 de Servicios Sociais de Galicia, a nós, lóxicamente, en tanto en cuanto estamos a falar dunha asociación de mulleres que acolle a mulleres que defendan os dereitos humanos, é un fin lóxicamente encomiable e loable, pero tamén queremos poñer de manifesto que, dentro do Partido Popular, xa en diversas ocasións puxemos de manifesto a última nas propostas dos últimos orzamentos, de que se podría dar unha subvención nominativa a Cáritas, que a todos nos consta que está a facer unha gran labor cos nosos veciños, e tendo en conta precisamente o que acabo de decir, que di a Lei 13/2008, e tamén o que di a Lei Xeral de Subvencións de 38/2023, que permite este tipo de subvencións directas, como se o teñen feito outros concellos, como o Concello da Coruña, que a través de diversos convenios nos últimos anos leva facendo subvencións directas a Cáritas, pois nos aproveitamos esta ocasión sen deixar, lóxicamente, de votar a favor desta subvención en tanto en cuanto é un fin
necesario e loable, pois deixamos outra vez en riba da mesa a proposta que dende o Concello dada a actividade que fai Cáritas para os nosos veciños, pois que se valore darlle unha subvención directa a esta entidade. E nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Conselleiro. Bueno, nada, comentar simplemente que sí que a Luisa é unha das peticións que se lle pediu ao órgano xestor, que se fixeran xuntanzas coas mulleres. Este ano foi o primeiro ano que se puxo en funcionamento aquí en Galicia e, polo tanto, a reunión e a xuntanza que se tivo foron con técnicos dos departamentos dos concellos que apoiaron a proposta, pero sí que se lles comentou nesa xuntanza que sí que sería moi interesante que esas mulleres transmitiran a veciñanza de todos esos concellos as misións e todo o que fan e todo polo que loitan e traballan nos seus países. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa, Alexandre, José Ramón. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é cuarta prórroga polo prazo de 2 anos da concesión administrativa da xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal da Telleira. Ten a palabra a concelleira de... Boa tarde a todos e a todas. Pois traemos a pleno a cuarta prórroga polo prazo de 2 anos da concesión administrativa da xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal da Telleira. O contrato actual asinouse o 10 de marzo de 2006 e prevé unha duración de 10 anos, con posibilidade de prórroga por prazos de 5 anos, ata un máximo de 25, que sitúan a finalización do contrato no 9 de marzo de 2031. Tras diferentes acordos plenarios, a duración actual da concesión está prevista ata o 9 de setembro de 2024. Posto que está iniciado un expediente administrativo de concesión de obra para a construción dunha nova instalación deportiva municipal en O Milladoiro e explotación do conxunto deportivo que conformará a nova obra xunto ca actual do Centro Deportivo Municipal A Telleira en Bertamiráns, como a nova licitación comprende as dúas instalacións, unha en funcionamento e outra en fase de proxecto, significa necesariamente a prórroga do actual concesión da Telleira, polo tempo indispensable ata a adxudicación do novo concesionario. E por isto, polo que se propón que se prorrogue a actual concesión do Centro Deportivo Municipal A Telleira por un prazo máximo de 2 anos. Nestes 2 anos de prórroga, a concesionaria debe facer unha inversión por un importe de 128.956,67 euros. Moitas gracias. Ten a palabra Luisa. Bueno, como ben indicou a concelleira, imos pola cuarta prórroga. Espero que non teñamos que traer aquí unha quinta, xa que eso significaría que seguiríamos sin complexo deportivo no Milladoiro. Bueno, como ben explicaba, a anterior prórroga trouxose en 2018, estamos en 2024. Simplemente decir que, bueno, se naquel momento, nesa terceira prórroga, por 5 anos, que xa foi precipitada e non supuxo tampouco unha melloría sustancial do servicio, xa que só se fixo unha pequena ampliación das instalacións por parte da empresa concesionaria, nesta, pois a verdade é que ni siquiera se especifican as melloras que teñen que acometer, só se di a cantidad. En estes 5 anos, a verdade é que perdemos a ocasión de preparar uns novos pregos que contasen con unhas condicións máis ventaxosas para o noso concello, tamén para as instalacións e, por suposto, para os usuarios e usuarias. E optamos simplemente por prorrogalo unha vez máis, esta vez por 2 anos. Pero, bueno, tendo en conta que entra dentro da legalidade, que de outro xeito se correría o perigo poríamos en perigo a prestación do servicio e que conta cos informes favorables pertinentes, votaremos a favor desta prórroga. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG. Boa tarde de novo. Nos vemos perigoso que se este fiando a xestión do Centro Municipal da Telleira a construción do novo centro do Milladoiro. Pois esta prórroga está orientada que coincida no tempo ca construción do futuro centro deportivo. Xa se falará no seguinte punto do pleno, pero preguntaronme en comisión informativa as compañeiras, miñas compañeiras, por varias circunstancias e que nos chaman moita atención do novo centro deportivo do Milladoiro e que nos fan dudar da súa viabilidade. Tamén se di no informe técnico que sobre o Centro do Milladoiro que considerando o avanzado dos trámites e os restantes datos o prazo de 2 anos é un prazo razoable de garantía.
xa houve algún artigo xornalístico onde se indicaba que as obras iban a empezar en 2023, iban a rematar no segundo semestre de 2024, pero a día de hoxe non están. Moito nos tememos que este prazo de 2 anos non vai ser suficiente. Obrigado. Moi ben, moitas gracias por parte do Partido Popular. Pablo. Bueno, boa noite a todas e a todos. Como xa se dixo, que ven hoxe a pleno é a cuarta prórroga da concesión da piscina municipal da Telleira, é a cuarta prórroga que se trae. Lembremos que viñeron 3 anteriores, e unha ampliación para manter o reequilibrio económico do contrato a raíz do COVID por 18 meses, e agora ven unha prórroga por 2 anos. É certo que se podería prorrogar durante 5 anos, pero o Goberno preferiu traelo durante 2. Como comentaba o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, na documentación do punto seguinte da obra da concesión da piscina do Milladoiro prevéese que estea en funcionamento para o ano 2027. É certo que tamén se expón ao longo do estudo de viabilidade dos informes que a previsión do Goberno Municipal é, por un lado, unha vez que sea xa concedida a concesión, mentras se realiza a obra, se poida ir xestionando a piscina da Telleira pola mesma empresa adxudicataria. A nos parecenos bastante temerario por parte do Concello de Ames, en este caso do Goberno, que se confíe a concesión, a prórroga desta piscina actual a un prazo de 2 anos, puidendo ser de 5 anos, a algo que sabemos que o expediente da piscina municipal da concesión da obra do Milladoiro leva 1 ano parada. Fai 1 ano e medio que veu a este pleno o estudo de viabilidade e a día de hoxe ten que volver a vir ao punto de partida. Por tanto, habendo outras opcións, ou como xa dixemos nas prórrogas anteriores que aprobamos, parecíanos máis axeitado licitar o contrato. Non se quixo facer, agora poderíase traer unha prórroga de 5 anos, tampouco se quixo facer, e, por tanto, pois nós non podemos votar a favor deste punto. Moi ben, moitas gracias. Conselleira. Indicar que, se se fai 2 anos é porque así nos lo recomendan os técnicos, os informes que hai por parte dos técnicos que elaboraron o do complexo deportivo, e consideramos que é o máis oportuno neste caso. Tampouco hai moita máis explicación que esa, e o bo, como dixo, non sei se foi Luisa, que o bo é que, lóxicamente, cheguemos a eses 2 anos para que se poda disfrutar do complexo deportivo se despois o punto sale aprobado. Non sei se hai algunha segunda palabra, alguén quere intervir. Indicar que, tal como teñen no informe, este punto e o seguinte teñen que salir por maioría absoluta, non vale que sea por maioría simple. Procedemos entonces á votación. Votos a favor do punto. Bloque Nacionalista Galego, Goberno e Espazo Común. Votos en contra, abstencións, Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto oitavo, que é concesión de obra para a construción da instalación deportiva municipal de Milladoiro e explotación do conxunto deportivo que conformará a obra xunto á instalación municipal a Telleira de Bertamiráns. Análise do estudio de viabilidade presentado con data do 18 de xuño. Ten a palabra a conselleira de Deportes. Boa tarde de novo, pois efectivamente traemos a tomado coñecemento do estudo de viabilidade elaborado pola consultora dos Valor no expediente de concesión de obra para a construción da instalación deportiva municipal de Milladoiro e a explotación do conxunto deportivo que conformará xunto coa instalación municipal a Telleira en Bertamiráns. Con data 30 de marzo de 2023, trouxemos a este pleno o estudio de viabilidade elaborado pola mesma consultora para a concesión de obra pública para a construción da instalación deportiva municipal do Milladoiro e explotación do conxunto da instalación municipal a Telleira. Foi aprobado por unanimidade, despois tuvo a súa exposición pública polo prazo dun mes mediante anuncio no BOT, tabuleiro de anuncios da sede electrónica e a web municipal. No mesmo acordo se indica que unha vez cumprimentado o trámite de exposición pública e emitidos os informes de sustentabilidade e demais legalmente previstos, será sometido a aprobación polo Pleno do Concello de Ames. Desde o Departamento de Intervención faise o estudio de sustentabilidade e hai varias eivas o que nos obligan a solicitar un novo informe un novo plan de viabilidade, porque non se justifica a duración da concesión por riba do prazo dos 12 anos, é necesario revisar os ingresos pola utilización do parking e nese período a concesionaria de Telleira ven de solicitar unha subida de tasas debido ao IPC que sufreu no ano 2023, que foi aprobado na sesión do 26 de outubro de 2023.
As principais modificacións implican que se teña que elaborar un novo plan de viabilidade, xa que o importe das obras do novo centro do Milladoiro a consecuencia da inflación pasan de 6.987.916 euros a 7.330.839 euros. Os fondos propios da futura concesionaria para financiar a inversión no novo centro do Milladoiro pasan de 2.160.166 a 4.363.504. O modelo de financiación prevé un préstamo para a futura concesionaria que pasa de 30 anos a 15 anos, modifícanse os importes das tarifas a aboar polos usuarios e actualizanse as mesmas conforme o IPC previsible ata o ano 2027. Incorpórase por primeira vez inversións no centro xa existente da Telleira por importe de 994.394, desaparece a achega municipal prevista de 600.000 euros e a TIR conxunta das dúas instalacións pasa do 1329 ao 1341. Moitas gracias. Sabimos unha primeira quenda. Luisa? Bueno, o que traemos hoxe a este pleno pois non é máis que novamente a toma de coñecemento dun estudio de viabilidade para a construción dun centro deportivo en o Milladoiro. Estudio que lembremos, e como ben xa comentou a concelleira, xa trouxemos a este pleno e volvemos outra vez ao mesmo punto de partida, non? Despois de pasado o trámite de exposición pública, non superou o informe de sustentabilidade que se ten que emitir dentro do Departamento de Intervención, xa que este foi desfavorable, porque, entre outras cuestións, non xustificaba que a duración da concesión fose superior aos 12 anos, que había que revisar os ingresos que se preveían pola utilización do parking, acabábase de aprobar tamén unha revisión de prezos da concesión da Telleira, e ante todo isto elaborouse un novo estudio que incorpora modificacións sustanciais, como ben explicou a concelleira de Economía e Facenda, e polo tanto é necesario volver a traer hoxe ao pleno, pero todo isto cun custe para os veciños e veciñas de uns 24.500 euros, que foi o que costaron estes dous estudios de viabilidade. Se xa o anterior proxecto nos xeraba algunhas dúbidas, pois este aínda nos xera algunha máis. Como ben se di no informe, estamos ante un escenario incerto, xa que o que se nos presenta é unha mera estimación orzamentaria. Estamos falando de casi 8 millóns de euros, e hai que ter en conta que a duración da licitación é bastante longa, co cual pode subir esta cantidade ca inflación, pode variar, e co modelo de financiación para a futura concesionaria, aínda que se aumenta a cantidade orzamentaria, rebaixas en anos, pásase de 40 a 15 anos. No estudio de viabilidade, ademais, fíase a rendibilidade desta infraestrutura xa non só o seu uso polos veciños e veciñas de Ames, senón que tamén se fía a aquelas persoas da área de influencia, e ademais se contabiliza os peregrinos que pasan polo noso núcleo como potenciais usuarios. Temos que lembrar que Milladoiro é zona de paso, non zona de estadía. Ademais, vai contar cun parking de pago cando as infraestructuras similares á contorna o teñen de carácter gratuito. Creo que eso tamén é algo a ter en conta. E poderíamos decir que en canto a ubicación, ao mellor quizáis non sexa a máis adecuada, tendo en conta que esa zona donde se vai construir supostamente este centro deportivo iba a ser o gran pulmón verde de Milladoiro, por non entrar nas consideracións que se fan na recén aprobada xenda urbana de huir dos localismos. Aínda é todo, tendo todo isto en conta, a nós pésanos máis a responsabilidade, sabendo que ademais é unha infraestructura moi necesaria e ademais demandada pola veciñanza do Milladoiro, polo que non vamos a ser nós os que poñamos paus nas rodas, e polo tanto votaremos a favor deste estudio de viabilidade, esperando aos demais informes e ao demais trámite, e que a ver se dá chegado ao bo porto. Moitas gracias por parte do BNG. Carlota. Moi boa tarde a todos e a todas. Como ben explicou a concelleira Susana Señorís, no pleno de marzo do pasado ano 2023, en período preelectoral, trouxose ao pleno ese plan de viabilidade. Dende o BNG, no seu momento, votamos a favor, pero xa naquel momento, sendo co goberno, aproveitamos para trasladar tanto a concelleira da área como ao alcalde Blas García a nosa preocupación e a nosa inquedaza ao respecto de algunhas cuestións que nos gustaría
fosen incluídas neste estudio que traemos hoxe aquí e que con sorpresa vemos que non se incluíron. Algúnas destas consideracións tamén foron trasladadas na comisión informativa e outras tamén de índole operativa, horarios, parking, actividades que trasladamos nesa comisión, o igual que tamén lle trasladamos á Conselleira de Deportes a nosa preocupación e lle pedimos por favor que velase polo cumprimento tamén no eido deportivo da Ordenanza de Impulso do Uso do Galego aprobada por unanimidade no ano 2006 e que vemos que se incumple constantemente, neste caso pois traendo este plan de viabilidade redactado íntegramente en lingua castelá. Somos, dende o BNG, plenamente conscientes da necesidade histórica dunha piscina municipal no Milladoiro, pero atopámonos xa dende o inicio deste expediente con moitas deficiencias que trasladamos no seu momento e que queremos de novo trasladar hoxe aquí. Solicitamos, dado o risco que conleva unha concesión a tantos anos, que figurase no estudio de viabilidade outras alternativas, cando menos que se valoraran, como podería ser o caso de buscar financiamento de outras institucións, a Deputación, a Xunta, a Unión Europea e o Estado, conveniar incluso con algún centro deportivo xa existente, que nos consta que os números xa non son os que eran fai anos, ou incluso asumir o Concello, buscar a maneira de que o edificio sexa municipal, facelo, iso sí, obviamente, algo máis modesto, para logo ceder a xestión, coa xestión, percibir un cano, que sufragase parte do investimento, é dicir, o modelo de Bertamiráns. No plan de viabilidade que se nos traslada non figura nada ao respecto. Tamén trasladamos, como dixo a nosa compañeira Luisa, as nosas dúbidas no referente ao emprazamento. A parcela ubicarase no centro, na única parcela de titularidade pública que temos no Milladoiro, nunha das zonas máis compactadas e que deixará sin espazo libre, como digo, esta zona central. Solicitamos, polo tanto, que se valoraran, xa digo, en marzo do ano 2023, outras posibles ubicacións, mas isto tampouco aparece reflexado neste estudio de viabilidade e o que si aparece na súa páxina 140 é que é decisión do Concello esta ubicación. Tamén vimos con crítica, e así o trasladamos no seu momento, o enfoque conxunto, como xa se dixo antes no anterior punto, da xestión do Centro Deportivo A Telleira e o Centro Deportivo do Milladoiro. Non nos pareceu máis acaído porque, no segundo caso, a duración pode xustificarse polo retorno do investimento, no caso do Centro Deportivo do Milladoiro, mas no caso da Telleira non hai ese investimento inicial e o contrato é de xestión dos servizos, e non ten por que implicar esa xestión no tempo. Con 5 anos, como decía o compañeiro Pablo Beiroa, sería suficiente. O noso parecer é trasladar a esta infraestructura un risco que agora mesmo non ten e que xa conta cun rendemento e cunha viabilidade sobradamente demostrada. Esta consideración tampouco foi tida en conta neste estudio de viabilidade. Incluso, o noso parecer, este estudo tamén presenta eivas nos datos de financiamento, porque, aínda que nos atopamos nunha situación socioeconómica e financiera moi inestable, entendemos demasiado optimista e incluso pouco prudente aplicar un Euribor de 1,5 cando no mes de xuño, cando se revisou este proxecto, o Euribor estaba en 3,65. Este é un pequeno resumo das cuestións que, como digo, xa trasladamos sendo co Goberno, con ese voto a favor, entendíamos que se iban a ter en conta as nosas consideracións polo risco que implica unha concesión a tantos anos. Neste sentido, son importantes as garantías que se outorgarán no contrato de licitación, que agora non figuran neste estudio, pero que serán, como digo, a condición clave da licitación e, polo tanto, tamén do sentido do noso voto para aquel momento. Moitas grazas. Moitas gracias. Polo Grupo Popular, Pablo. Bueno, boa noite outra vez. Como xa dixemos alá a principios do ano 2023, cando veu inicialmente este estudio de viabilidade a pleno para a súa aprobación inicial, votamos a favor porque consideramos que é importante ter unha piscina cuberta no Milladoiro, unha necesidade que trasladan os veciños, é unha bella demanda do núcleo do Milladoiro. De feito, creo que casi todos os grupos políticos o levamos no programa, por tanto, creo que é unha cuestión que estamos todos de acordo. Creemos que é importante
ter un centro que sexa referencia no núcleo do Milladoiro, e naquel día, como decía, votamos a favor, agora volveremos a votar a favor. Criticar o que xa dixen no punto anterior. Levamos 1 ano e medio e estamos exactamente no mesmo lugar. Non sabemos o que pasou, entendemos que ao mellor son cuestións alleas ao Concello, queremos pensar que eso, que non é unha falta de estar encima do asunto, pero o certo é que eso, levamos casi 18 meses e seguimos exactamente no mesmo lugar. No mesmo lugar que ao remate do mandato do ano 2019-2023, volvemos á casilla de partida. Estaremos, como sempre o estivemos, lembremos que fai varios plenos, trouxemos varias preguntas escritas, que houve que reiterar en varias ocasións, estamos pendientes presentando escritos sobre como está este tema, a veces temos respostas, outras veces non. Nos imos a seguir facendo o mismo, estar pendientes deste asunto para agardar que os veciños do Milladoiro canto antes poidan ter un centro que se xa de referencia. Bueno, nada máis que engadir que neste estudio de viabilidade con este sistema de xestión que se propón, que é un contrato de concesión de obra pública, todos os gastos quedan a cargo do operador económico, que resulta adxudicatario, o cal debe invertir tanto na construción como na explotación, na que invirteu para obter o retorno da inversión. Engadir que na Telleira vai a facer unha inversión de máis de 1 millón de euros. A elección deste modelo encontrase xustificada xa que para a administración concedente supón trasladar o risco operacional a quen poidera xestionar co seu personal e servicio, sin que o Concello poña a súa disposición medios para a súa xestión. O estudio de viabilidade pon de manifesto a opción de poder abordar a construción dun equipamento desta envergadura e a súa posterior xestión, sin necesidade de facer ningunha aportación pública. As características da nova instalación, a existencia de outra instalación municipal en funcionamento, o número de habitantes, a área de influencia, permiten trabitalo por esta vía. De todos os xeitos, cabe a posibilidade de aportacións públicas destinadas a este fin que aminorarían o importe da inversión privada ou dos costes de explotación, o cal poderían repercutirse minorando as cuotas do abonado. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa? Nada, simplemente esperar que esta infraestructura pueda chegar a bo porto e que se axilice o máximo posible todo o proceso para que non teñamos que esperar 1 ano e medio outra vez para volver a ter noticias dun novo paso. Considero que ademais é unha infraestructura, como dixen antes, moi necesaria, moi demandada para a área do Milladoiro e, polo todo ben de os veciños e as veciñas, esperamos que poida chegar a ser posible. Moitas gracias, Escarlata. Dende o BNG apostamos por unha oposición constructiva e sempre facilitadora da mellora de vida dos veciños e veciñas de Ames. Tamén somos coñecedores e temos clara a necesidade dunha piscina municipal no Milladoiro, pero non a calquera prezo, e moito menos comprometendo a estabilidade financiera e orzamentaria do Concello de Ames e das 8 próximas corporacións municipais, cun proxecto que implica tantas dúbidas e tanto risco. E, como digo, un proxecto, un plan de viabilidade no que non se tiveron en conta en absoluto as aportacións realizadas por parte do noso grupo municipal. Así que, con todo isto, adiantamos a nosa abstención. Moitas gracias. Pablo? Sí, nada máis que engadir que o que xa ha dito, sempre estivemos, cando éramos oposición no mandato pasado e cando seguimos sendo oposición, no mismo punto de partida. Igual que votamos a favor no mandato pasado, seguimos votando a favor neste punto. Non votamos unha cousa cando somos goberno e cando somos oposición outra. Como xa dixen, é importante que se faga esta piscina canto antes. Imos a seguir estando vixiantes como os levamos facendo durante estes 18 meses desde que se aprobou o estudio de viabilidade anterior e agardar que sexa unha realidade canto antes. Moitas gracias, Susana. Bueno, nada, decir que é intención deste goberno que se agilice o máximo posible a licitación deste contrato, que queremos que os nosos veciños e veciñas de Milladoiro por fin teñan ese espacio para facer deporte e disfrutar do benestar que pode traer para todos e nada, desde aquí agradecer o voto favorable a todos os compañeros. Moi ben, moitas gracias. Eu antes de proceder á votación simplemente decir un refrán. Unha cousa é predicar e outra é dar trigo. Procedemos a votar. Votos a favor?
Espazo Común, Grupo Popular e Grupo Socialista. Abstencións? BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora a unha moción de urxencia que, como saben, se lle remiteu a documentación e houve un Consello Escolar Municipal o 17 de xullo donde se acordou a modificación da ordenanza de servizos complementarios. Entonces, vamos agora a debatir por urxencia. Primeiro a conselleira vai a expoñer a urxencia, un minuto para a urxencia, votaremos a urxencia e despois iniciaremos o debate e, votaremos a aprobación. O punto é a aprobación inicial da modificación da ordenanza número 3A8 reguladora da tasa pola prestación de servizos complementarios educativos e de conciliación da vida familiar e laboral. Ten a palabra para explicar a urxencia a conselleira de Educación. Sí, boa noite a todos e a todas. Efectivamente, propónse aprobar a modificación que afectaría unha parte do artigo 6, cotas tributarias, dado que dende o ano 2011 as cotas non experimentan modificación algunha. A proposta de cambio afectaría as cotas do servizo de comedor, lúdicos e escola de verán, incrementándose en torno ao 11% e regulándose de igual xeito novos tramos para o cálculo da capacidade económica do impremo. Os usuarios ocasionais terán unha cota de 7,10 euros por día e, por outra banda, tamén se acordou actualizar todos os servicios de conciliación conforme ao IPC de forma anual, así como de facer unha revisión ao final do curso 24-25 para analizar a modificación acordada e determinar se é necesario facer algún axuste, especialmente nos lúdicos e na escola de verán. Con respecto ao servicio de Bos Días Cole e Tardes Divertidas, neste momento non se experimentará modificación algunha e dende a Consellería de Educación achegouse un estudo de costes e a proposta de modificación foi consensuada tanto no Consello Escolar Municipal do 25 de xuño, así como nunha reunión o 17 de xullo. Segundo as liquidacións dos últimos anos, o Concello de Ames, como saben... Perdón un momento. Só tens que justificar a urxencia. E despois da urxencia tens a parte expositiva. Xa está. Queda justificada a urxencia. Sí. Votamos a urxencia, entonces. Votos a favor da urxencia? En contra? 4 ou 5 votos de Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego. Perdón? En contra. Agora tes... Xa te explico. Sigue. Continúa. Sí. Segundo as liquidacións dos últimos anos, o Concello, como saben, está soportando cada vez maior gasto no servizo de comedores e nos servicios de conciliación de lúdicos e escola de verán, polo que creemos que esta revisión de cotas obedece exclusivamente a que os servicios de conciliación do Concello de Ames poidan seguir mantendo o nivel de calidade que teñen ata o de agora e que fixeron deles un referente en toda Galicia e convertíndose así nun sistema solidario sostible no tempo, que é o que pretendemos. Grazas. Abrimos unha primeira quenda. Luisa? Bueno, a verdade é que realmente non entendí moi ben a xustificación da urxencia, máis cando tuvemos o Consello Escolar o día 17 e as comisións foron posteriores. Pero, bueno, para entrar no que é o tema que vamos a debatir, tal e como puxemos de manifesto xa no Consello Escolar celebrado o día 17 desde Espacio Común, pois non estamos de acordo cas modificacións propostas. Unha, non entendemos esta urxencia, máis tendo en conta que tiveron moito tempo para ir preparándoa e para que se poidese ser totalmente consensuada e poidese entrar en vigor co principio do curso, e chegados a este punto, para que entre en vigor unha vez comenzado o curso escolar, pois a verdad que veríamos mellor que esta modificación se fixera con máis calma e con todos os datos necesarios. Cabe recordar, como así tamén se puxo de manifesto nos propios consellos, nos dous consellos escolares que tivemos para tratar este punto, que está pendiente a licitación por unha banda dos produtos de alimentación, que ademais poden variar bastante o custe do servicio, así como un estudio de custes real como punto de partida para esta modificación. Nós pensamos que podían aproveitar esta ocasión para que por primeira vez poder facer as cousas ben,
aproveitando a primeiro licitar os produtos de alimentación, facer un bo estudio de custes, ter datos fidelignos dos tramos de renta en que se sitúan as familias usuarias dos servicios e a partir de aí facer unha proposta tipo de aplicación de tramos. Un goberno, ademais, que trae unha modificación dicindo que foi consensuada ca comunidade educativa cando sabemos, todos que estábamos ali presentes, que 4 das AMPAs presentes nese último Consello Escolar dixeron que non estaban de acordo ca modificación proposta. E moito menos, por encima, traela con presas por urxencia e para comezar a aplicar esta ordenanza no mes de xaneiro. A verdade é que non o entendemos e, polo tanto, non podemos estar de acordo con esta modificación proposta. Moi ben, moitas gracias por parte do BNG. Carlos? Moi boa tarde. Justificando o noso voto en contra da urxencia, que tal como decía a compañeira de Espazo Común, unha ordenanza tan importante debería pasar antes pola comisión e ser debatida ali. Recordando que o pasado 17 de xullo reuníamos neste mesmo salón para celebrar este Consello Escolar e escoitar e compartir as propostas que traía tanto o Goberno como os diferentes grupos políticos, AMPAs e demais comunidade educativa. Repetindo o que se dixo ali, para tamén justificar un pouco a nosa posición dende o BNG, coa finalidade de poder achegar unhas alegacións máis precisas, así como calcular o número de familias afectadas en cada tramo, solicitamos por escrito antes dese Consello Escolar que se nos dera toda a información para achegar unhas propostas máis precisas. E por iso tampouco non entendíamos moi ben que sen ter esos datos puidéramos facer propostas para aumentar esas cotas sen saber canto era o per cápita por cada familia ou en que podería asumir o Concello esa suba. As nosas achegas era principalmente realizar o estudo de custos onde se inclúan estas amortizacións, mesmo sería interesante realizar este plan económico financiero da Rede Municipal de Comedores Escolares do Concello de Ames, actualizando posto que este instrumento axudaría a establecer os obxectivos económicos da rede de comedores, a igual que as estrategias a alcanzar a corto, medio e longo prazo. Isto permitiría ter un maior coñecemento da realidade do servizo e dos factores externos do noso Concello que influen neste. Tamén, no ano 2024, o IPREN mensual situou en 600 euros, polo que, ao noso parecer, en base a unha política fiscal progresiva, deberíase aliviar, ou polo menos, cargar máis as familias que máis gañan e pedir un esforzo, cargar menos os que máis gañan e pedir un esforzo aos que máis teñen. Nese Consello Escolar, as AMPAs que estaban ali presentes, ante as propostas que fixo o Bloque Nacionalista Galego, estaban de acordo en cargar a estas familias cunha cuota máis alta e incluso abrir os tramos inferiores a que foran gratuitos. Nos dicíamos ata un 85%. Está ben que se pasara dun 0,25 a un 0,30, pero creemos que da nosa posición que é insuficiente. 1.200 euros dunha familia, unha persoa que cobre 1.200 euros, agora mesmo non cubre as necesidades para, por exemplo, pagar estes comedores. Tamén propoñíamos crear uns tramos superiores para tamén aliviar a este patrimonio, a estas familias que teñen un patrimonio maior e non facer unha carga tan abusiva sobre eles. Era pasar de 250 a 300, de 300 a 350 e de 350 a 400. Ao noso entender, eso era un principio de solidaridade, ao final, que estas persoas, pois ao final, que estaban todas de acordo, porque as AMPAs mostraronse a favor, pois asumiran esa responsabilidade tamén, tendo en conta que tanto as familias como tamén había outras formacións como Espazo Común que tamén ten as mesmas propostas, pois non se modificase ou non se tivese en conta. Igualmente agradecer que se pasara do 0,25 ao 0,30, pero volvo a recalcar que era insuficiente. Máis nada. Moitas gracias. Oliva. Bueno, hoxe estamos aquí estamos ante unha modificación da ordenanza reguladora dos servicios complementarios educativos e de conciliación da vida familiar e laboral que leva sen modificarse, como todos ben sabemos, dende o ano 2011. Dende o Grupo Municipal Popular, como xa manifestamos no pasado Consello Escolar, estamos totalmente de acordo con esta actualización, xa que ademais de ser unha decisión que a maioría da comunidade educativa estaba de acordo, Luisa, eu non sei, eu creo que nos comedores só estaba en contra o Grupo BNG,
Espazo Común e a AMPA de Ventín. Eu creo que o resto da comunidade educativa estaba de acordo, ou polo menos fun o que eu entendín. Entón, consideramos que xa se debe levar a cabo isto antes, e así non chegaríamos a situación coa que nos estamos encontrando agora. É certo, por suposto que a ninguén nos gusta incrementar os precios, pero consideramos que hai situacións na que é necesario, por non dicir que é o máis responsable, xa que, como ben se dixo nos diferentes consellos, o IPC neste tempo incrementouse nun 25,7%, mentres que o incremento de precios que van a levar a cabo é o 11%. Ainda que de todos tamén é sabido, como indican os informes, que a maioría do custo o vai a seguir soportando o Concello, e a situación de déficit vai ser parecida, xa que en total vamos a ter un incremento nos comedores de 86.226 euros, dos lúdicos 3.332,39, da escola de verán 6.800, o sea, un incremento, unos ingresos de 96.390, que se afasta bastante do déficit dos comedores, de menos 1.359.302,70, de lúdicos menos 10.800 e escola de verán menos 25.700, o que fai un déficit total polos tres servicios de 1.395.924. Eu creo que este esforzo económico que fai o Concello permítenos a todos seguir mantendo as políticas de conciliación das que tanto presumimos todos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Carmen? Sí, dicirlle a Luisa que a urxencia responde a que se poida aplicar para este curso 24-25, cousa que xa se dixo nas reunións. Que pode variar o custo cunha licitación dos alimentos? Seguramente se refira á alza, porque vostede ben sabe que as facturas que estamos pagando de carne e de peixe neste concello son bastante máis elevadas. Este estudo de custes xa se dixo real, que propoñían vostedes, xa se dixo nestas xuntanzas, que non daba tempo a elaboralo para poder aplicar esta modificación da ordenanza para o próximo curso. Tamén dicirlle ao Bloque Nacionalista Galego que hoxe agradezolle que vostede defenda o porqué vota en contra, xa que na pasada xuntanza xa viña condicionado con ese voto en contra. Non entendo moi ben, a pesar de que lle expliquei que a estas alturas o que vostedes pedían, que eran os datos dos matriculados neste curso, dixenlles que non era posible, xa que aínda non estaban contabilizados, por exemplo, os nenos de Ventín. Non entendo o voto en contra tanto do BNG como do Espazo Común, xa que reitero que nas reunións acordouse coa comunidade educativa e cos grupos políticos esta modificación da ordenanza. Dixemos que para o vindeiro curso se fará ese estudo de costes máis completo, que incluía esas amortizacións, que, como digo, as amortizacións se reiterou nas reunións pasadas, se inclúen, o custo sería moito máis elevado. Establecéronse os tramos que vostedes solicitaron, incluso máis por arriba, xa que vostede, señora Feijóo, quería deixalo en máis de 300, proposta similar a do BNG, e incluíuse eso de que máis gaña, máis paga, como vostedes pedían e como nós entendemos que ten que ser. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Nada, decirlle a señora Porto que unha cousa é unha licitación, que normalmente suelense baixar os prezos, non subir, se suelen baixar, e outra é o estudio de costes. Xa quedou ben claro nas reunións que o estudio de costes, onde a incluir as amortizacións podería subir, pero o estudio de costes para o único que se pedía era para saber a situación fideligna e clara do que é o servizo de comedores e os custos que ten, non para repercutilo despois nos precios. Respecto ao que comenta de que se incluíron todas as nosas peticións, eu nas miñas peticións, exacto, deixeino en 300, o sea, máis de 300, pero o que solicitaba era unha rebaixa no que era en todos os tramos máis baixos da renta, cousa que tampouco se tivo en conta e se aplicou a subida como vostedes traían o principio inicialmente. Por lo tanto, esa é unha das reivindicacións que non se tuvo en conta e que pesa bastante, polo menos dende Espacio Común, para poder votar en contra desta modificación. Por outro lado, decirlle á señora Agra que a verdade defende vostede moitísimo mellor
esta modificación da ordenanza que a propia concelleira de Educación. A verdade é que ao millor, se vostede fora a concelleira ou a concelleira utilizara os seus argumentos, posiblemente ao millor hasta miraría me podería incluso chegar a convencer. Pero o que lle digo, realmente un goberno que se define como socialista nunca debe mezclar na mesma frase conciliación, servizos públicos e déficit, porque os concellos que somos prestadores de servicios, como ben dice moitas veces o noso alcalde, e a verdade é que Ames é un concello prestador de servicios e de servicios de moita calidade, pero non somos unha empresa para gañar nin para falar de déficit ou poder ter servicios a pre. Somos un concello que sempre levamos por bandeira os nosos servicios de conciliación, que tiñan moita calidade ou que podían acceder absolutamente toda a veciñanza, e que sí, efectivamente, as cousas subiron, o IPC subiu, polo tanto, nós non nos opoñemos á subida, simplemente nos opoñemos á forma en como se está facendo esta subida. Creo que se podían facer as cousas ben, houve moito tempo, e a verdade é que o da urxencia antes de traelo ao pleno antes de que iniciara o curso foi unha solicitud que lle fixemos dende Espacio Común, que vostedes tiñan a intención de traelo incluso máis tarde, o cual agradecemos, pero tamén agradeceríamos que se houvese traído isto a unha comisión informativa, porque como lle comentei antes, o Consello Escolar foi o día 17 e as comisións foron con posterioridade, polo tanto, eu creo que se podían haber traído as comisións e non incluílo a finales de xuño por urxencia e, sobre todo, sin comentarlo ás AMPAs nin á comunidade educativa. Bueno, moitas gracias. Carlos? Recalcando o que decía a compañeira de Espazo Común, se algo tiña en valor Ames, e creo que fixo que medrara exponencialmente estes últimos anos, eran ao final estes servizos de conciliación, que moitísimas familias novas, con fillos, ou que tiñan a intención de ter cativos, pois a miñera acabábanse afincando neste concello polas condicións que tiñan para poder desenvolver a súa vida. Tamén me choca que cando se fale de comedores escolares se falen de beneficios ou que se utilice a palabra do déficit, cando para min prestar este tipo de servizos nunca se busca un beneficio nel, igual que outros servizos. Tamén me asombra que, por exemplo, no meu primeiro pleno falamos de axenda urbana e de endebedar o concello, agora esteamos raqueaneando no que sería na comida dos cativos. Eu creo que deberíase apostar máis por este tipo de servizos, por outros tamén, non quita unha cousa da outra, e non se debería estar debatindo neste sentido. E simplemente comentar que, bueno, que ao final que votemos en contra non é que non sexa serio, non? Ao final o que non é serio é que esteamos debatindo isto a un mes e medio de que comece o curso e, por exemplo, hai moitos pais que xa fixeron a inscripción e non saben realmente canto van a ter que pagar hasta que acabe este pleno, posiblemente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, Oliva. Eu, a ver, realmente, Luisa, eu que creo é que non o que hai que facer é que non hai que facer demagoxia con estes temas, o que hai que ser responsable. Nada máis. Moitas gracias, Carmen. Sí, efectivamente, como di a señora Olivagra, hai que ser responsables, ninguén falou de beneficios, non estamos precisamente racaneando cos servicios de conciliación. Volvo a repetir que, desgraciadamente, Bloque e Espazo Común seguen a facer a mesma oposición irresponsable a que nos veñen acostumando dende que comezou este mandato. Fai un ano que non están no goberno, creo que xa é hora de que asuman e deixen o resentimento a un lado. Quedan 3 anos nos que imos a seguir traballando, propoñendo e levando a cabo políticas que consideramos boas para a veciñanza, boas para os servizos dos que tanto presumimos, en definitiva, boas para Ames. Teñan na súa man a comezar a sumar ou seguir poñendo paus nas rodas, animos a elixir a primeira e deixar atrás un pouco o rencor persoal cara a este grupo. Gracias. Moitas gracias. Eu gustaríame aclarar un par de cousas, non é porque o tema non este ben debatido, que si o está, pero creo que ademais levo falando disto fai moito tempo. Aquí estamos, se usou por parte de todos algo que é moi importante e que todos estamos de acordo, que é conciliación.
Estamos falando dun sistema de conciliación. Agora mesmo todos sabemos que os comedores escolares non é un sistema de conciliación. É un sistema onde as familias que fai moitos anos colleron unha plaza e siguen mantendo os seus fillos e siguen mantendo, ainda que non teñan necesidade de conciliar. E iso é algo que vamos a ter que tocar xuntos. E iso é algo que debatimos nas reunións que fixemos coa comunidade educativa, onde quixemos poñer e puxemos que sea un sistema de conciliación de verdad, que todos falamos aquí de conciliación, pero aquí houve algún grupo, vostedes, por exemplo, que se opoñían a iso, que se opoñen a que sea un sistema de verdade de conciliación. E agora mesmo estamos atendendo a máis de 1.500 rapaces e rapazas nos comedores escolares, sabendo, e vostedes saben, porque ademais xestionaron durante o mandato pasado e o anterior ao pasado, saben que hai, por exemplo, moitos nenos e nenas que non son nin do Concello de Ames, e non están nel por razóns educativas, están nel porque decidiron vir a estudiar ao Concello de Ames e decidiron usar os servicios de conciliación do Concello de Ames. E os veciños e veciñas de Ames están cos seus impostos pagándolle ese comedor e eses beneficios que teñen a fillos, a nenos e nenas de outros concellos, nomeadamente Brión ou Teo, por exemplo. E se queremos ser serios e responsables temos que tomar medidas, estando no goberno ou estando na oposición. Medidas serias, porque se todos queremos presumir con orgullo e falar dos sistemas de conciliación, temos que tomar medidas. E unha é esta. Desde o ano 2012 non se actualizan os precios. Non se subeu ningún euro. E eu sempre me pregunto, se fai agora nos parecen caros, fai 12 anos canto nos parecía co 25 e pico % menos que subeu o IPC. Se agora nos parecen caros, canto nos parecían daquela? Eu creo que non é nada fora do outro mundo que se suban os servicios de comedor, que tan contentos e orgullosos estamos todos. E se os subimos é por unha razón, por seguir manténdoos. Pero tamén lles digo, non é a única medida que se vai a tomar, e ustedes xa o saben, porque se tratou nas reunións que tuvemos coas AMPAs e coa comunidade educativa. O seguinte paso cal é? O seguinte paso é modificar o regulamento. Quero ver aí a súa responsabilidade despois. Quero velos aí a participar nas reunións, a ver se van a apoiar a modificación do regulamento e outras moitas cousas que hai que facer, sí, licitar os servicios de produtos alimenticios, sí, e outras cousas que se están facendo que vostedes, cando estaban no goberno conxuntamente con nós, puxaron en marcha. Sabe que? A cociña central, porque se quere facer unha cociña central para aforrar en gastos e para ter todo centralizado, e iso foi filosofía que tiñamos conxunta o seu grupo e o noso. Pero ustedes, por exemplo, cando trouxemos aquí unha modificación nun plan da Diputación para pasar a agosto corrente e facer a cociña central, ustedes votaron en contra. Defenden a cociña central, pero votaron en contra. Por eso lle dicía antes que unha cousa é predicar e outra é dar trigo. Unha cousa é predicar e outra é dar trigo. E está claro que unha cousa é ser goberno e outra cousa é ser oposición. E ser goberno conleva a tomar decisións que non nos gustan. A mí non me gusta subirlle o precio a ninguén. Eu, por min, se non fora porque temos que facer máis cousas despois, aquí todo o mundo tería os servicios gratis. Pero se queremos seguir tendo servicios de calidade, sexan cales sexan, hai que pagalos, temos que pagalos, os veciños e as veciñas. E mire, voulle dicir, o que están dicindo que se subeu, si é certo, se lle sube, e se suben, claro que se fai un tema progresivo, porque se crean dous tramos novos, que van a ser os que máis van a asumir. Pero hai outros tramos, que eso non o din, que estaban incluídos, que agora pagan menos do que pagaban antes, incluso. E ustedes saben que están pagando menos do que pagaban antes, porque antes era de 0 a 25 e agora é de 0 a 30. E ese tramo do IPREN do 25 a 30 paga menos, bastante menos, non paga nada xa. E despois hai tramos intermedios que se crearon que están pagando menos do que pagaban antes, bastante menos, que pagaban 75 euros antes e agora pagan 35 e 30 e pico euros. Pero hai que dicir todo, Claro que se fai progresivo, e os que máis pagan, os que máis cobran, son os que máis van a pagar. Esa é a realidade isto. E a realidade é que se queremos ter este servicio, temos que facer modificacións, todos xuntos, todos, porque dentro de pouco o comedor de Agro do Muiño se vai ampliar, e dentro duns anos se vai a crear un comedor novo no futuro centro de Milladoiro, no CEI de Milladoiro, e vai a haber máis plazas de comedor. E isto non se pode, claro que falamos de déficit, os veciños e as veciñas de Ames, todos e todas, teñen que saber que os comedores escolares teñen un déficit anual de máis dun millón de euros, dun millón de 700.000 euros, por exemplo. Claro que o teñen que saber. Non falamos de transparencia. Non vamos a ter despois de debatir unha moción de transparencia. Pues claro que teñen que saber
que son deficitarios sin máis de 1.700.000 euros. É lógico que o sepa. Ou están en contra de que a veciñanza de Ames sepa que os servicios de conciliación, os de comedores, nos custan a cada un deles máis de 1.700.000 euros ao ano. Eu creo que non é nada negativo falar dese déficit. Pero, bueno, aquí, según sea, para unhas cousas sí, para outras non. Como vexo que non me fan moito caso, vou a someter á votación o punto. Votos a favor? Grupo Socialista e Grupo Popular. Votos en contra? Espazo Común e BNG. Moitas gracias. Pasamos agora a punto 9, que é a parte non resolutiva, que é unha moción política do Grupo Municipal do BNG para crear o Consello de Participación e Transparencia. Ten a palabra Natividade. Boa tarde a todos e a todas. Alcalde, que paternalista que sexa vostede o que teña que defender o punto anterior e non a Concelleira de Educación. Recordolle que iso é paternalismo. Vou a pasar a defender a moción que presenta o Grupo Municipal do BNG para crear un Consello de Participación e Transparencia. Non vou a ler todo, xa que, bueno, entendo que vou a resumir un pouco, xa que todos tendes a moción. Entonces, a exposición de motivos, bueno, falando do obxectivo de garantir a participación social e a transparencia nas decisións do Concello, faise necesario adoptar medidas encamiñadas que contribuyan á participación de todos os grupos municipais do tecido asociativo e veciñal. Ames sitúase como un dos concellos máis transparentes de Galicia. Si ben é certo, nos últimos anos, iso gracias ao traballo de distintos departamentos, avanzouse en moitos ámbitos, inda que queda moito traballo por facer. A aprobación definitiva do Regulamento Orgánico de Participación Cidadá do Concello de Ames, o cal no seu preámbulo establece como razón de ser do mesmo a expresión do compromiso do Concello de Ames coa participación democrática e cívica, co obxectivo de facela realidade implicando a cidadanía de xeito activo e transparente nos asuntos públicos locais. No artigo 18 recóllese que a participación cidadá no Concello de Ames a través dos seguintes órganos, asambleas de participación cidadá ou da veciñanza, tanto asambleas territoriales e os concellos sectoriais. Dende a entrada do vigor da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, os grupos políticos non forman parte das mesas de contratación, o que dificulta o seguimento dos temas relevantes no Concello de Ames. Por isto, o Grupo Municipal do BNG de Ames presenta a seu debate a seguinte moción, que insta ao Goberno Municipal a: punto número 1, creación dun Consello de Participación e Transparencia procedendo á modificación do Regulamento Orgánico de Participación e Transparencia, incluindo dito Consello. Incluir trimestralmente no pleno ordinario correspondente un punto na orden do día para dar conta do seguimento das iniciativas aprobadas no último trimestre das xestións realizadas para a súa execución. Punto número 3. No espazo da web do Concello de Ames relativo á transparencia, crear un apartado onde a veciñanza poida facer seguimento dos asuntos aprobados no pleno con data de aprobación, inicio do expediente e estado de tramitación para que calqueira poda saber se unha proposición e moción foi aprobada na súa situación administrativa. Punto número 4. A completarse a información na página web dos membros da corporación e en canto a documentación necesaria no portal de transparencia. Punto número 5. Posibilitar asistencia de representantes dos grupos municipales como personas observadoras nas mesas de contratación. E punto número 6. Convocar os consellos de participación ca periodicidade requerida para mellorar o diálogo da administración local co tecido asociativo e veciñal. Isto é todo. Moi ben, moitas gracias. Iniciamos o debate. Luísa. Bueno, se mo permitides, como non teño dereito a ese último minuto de réplica como ten o señor alcalde, eu non vou falar de paternalismo, xa que xo deixou claro bastantes veces, non fai falta que o digamos unha vez máis, pero sí que vou falar de demagoxia. Polo tanto, non faga demagoxia, non nos queira vender que hai tramos que van para esas familias que menos teñen, que van a pagar menos, porque sabe vostede perfectamente que esas familias moitas veces non podían ni siquiera pagar o servicio e terminaban ou ben con fraccionamentos ou ben con axudas de emerxencia. Polo tanto, xa sei que non son a mellor para darlle consellos e tampouco vostede nin o necesita e moitas veces nin nos quere, pero dedíquese a xestionar. E se quere transparencia,
e quere que os veciños sepan o que custan os servicios, pois ao mellor tamén habería que explicarlle pois, o que custa o alugueiro do coche da alcaldía, os contratos asinados para publicidade institucional, os de produción, etc. etc. E agora, falando da moción de transparencia, comentar que a transparencia xunto ca participación, a integridade, a legalidade, a rendición de contas, etc. son principios fundamentais dunha boa gobernanza. A transparencia, polo tanto, é un dos principios fundamentais da actuación dos poderes públicos en virtudes do cal as administracións teñen que facer pública a información necesaria para que a cidadanía poida participar nos asuntos públicos e controlar que a administración renda contas da súa actuación. A participación, ademais, é un xeito de gobernanza responsable ao facer partícipe a veciñanza das decisións que se tomen. Polo tanto, estamos totalmente de acordo co texto da moción e comentar que todo o que sexa fomentar a intervención da cidadanía na toma de decisión respecto ao manexo dos recursos e as accións que teñen un impacto no desenvolvemento da nosa contorna, por nós será benvido. Moitas gracias. Polo Grupo Popular, Pablo. Boa noite outra vez. Eu centrándome no punto que non é o dos comedores, sino que é o da moción que trae o Bloque Nacionalista Galego a favor da transparencia, vou a ir por partes. No que se pide na moción, en primeiro lugar, a creación dun Consello de Participación e Transparencia procedendo a modificación do Regulamento Orgánico de Participación e Transparencia, incluindo dito Consello. Como vostedes saben, no ano 2022, cando eran goberno, aprobaron un código ético co voto en contra do Partido Popular porque non estábamos de acordo co que ali se decía, e xa no artigo 14 se preveía a creación dunha comisión. Por tanto, tal como vostedes o plantexan, entendemos que non é correcto. No punto segundo, piden incluir trimestralmente no pleno ordinario correspondente un punto na orde do día para dar conta do seguimento das iniciativas aprobadas no último trimestre e da xestión realizadas para a súa execución. Nós non somos de dar conta nin de vender cousas para a galería. O Partido Popular, como sempre fixo, está a favor de que os veciños vexan as cousas. De pouco nos sirve que veña aquí cada 4 veces ao ano, cada 3 meses a dar conta do que se fixo, do que non se fixo ou do que está pendente por facer. Nos o que estamos vixiantes é de que as cousas se fagan, porque a nos o que nos importa é que os veciños de Ames as poidan disfrutar, non de que aquí se dea conta nun pleno ou non. No terceiro lugar, o que se pide é habilitar no espazo web do Concello de Ames relativo á transparencia, crear un apartado onde a veciñanza poida facer seguimento dos asuntos aprobados no pleno, con data de aprobación, inicio do expediente e estado de tramitación para que calqueira poida saber se unha proposición en moción foi aprobada e a súa situación administrativa. Mire, como vostedes saben, en toda a página web do Concello de Ames hai un apartado de transparencia no que se colgan non solamente as actas dos plenos, sino tamén todas as actas das xuntas de goberno local. Entón, calquer veciño que queira pode acceder ali e non solamente ten o resultado das votacións que emiten os distintos grupos municipais, sino que ten todos os antecedentes que figuran nos informes que veñen cos asuntos que veñen a pleno para saber o que ali se aprobou ou non se aprobou. En cuarto lugar, pídese a completarse a información na página web dos membros da corporación en canto a documentación necesaria no portal de transparencia. Eu creo que todos os membros da corporación teñen cumplidas as súas obrigas en canto a transparencia, porque así, cando toman posesión e cando deixan o seu cargo, prestan as súas declaracións correspondentes ante a secretaria municipal, que é o que están obrigados por a Lei de Base de Réxime Local. No punto 5, en canto a posibilitar a asistencia de representantes dos grupos municipais como persoas observadoras nas mesas de contratacións, pois decir o mismo que respecto ás actas, trimestralmente, non solamente trimestralmente, sino de xeito casi real. A lei exixe que sexa como mínimo de xeito trimestral en canto a contratos menores, non así para o resto de procedementos de contratación, se publican todas as actas que se levantan de todas as mesas de contratación. Por tanto, todo aquel veciño que queira saber o que se fala, se di, se vota ou non se vota nunha mesa de contratación, pois accedendo á plataforma de contratos do Estado, ten acceso a todas as actas das mesas de contratación. En canto ao punto sexto, convocar aos consellos de participación coa periodicidade requerida para mellorar o diálogo da administración local e co tecido asociativo, pois non somos o que xa decíamos antes. Somos partidarios de que o contacto coa xente non sexa nun consello de participación creado ad hoc para falar un tema ou para falar outro. Nós estamos a favor de que os grupos políticos, o Concello de Ames, en definitiva, fale coa xente no cara a cara, non mediante un consello cunhas normas de procedimento e cunhas normas que haxa que cumplir de xeito moi estricto. Nós somos máis de estar na calle, de estar na rúa, de falar coa xente e de que a xente nos traslade as súas queixas para nos poder trasladalas donde corresponda. Por tanto, adiantar que non imos a votar a favor desta moción.
Moi ben, moitas gracias, Víctor. Sí, moi boa tarde de novo a todos e todas. Bueno, sobre esta proposta de moción, por o noso grupo, a valoración que temos ahora mesmo que a calificamos de innecesaria e que non venga a introducir ningún elemento significativo que supoña un impulso cualitativo a participación e transparencia no Concello de Ames, máximo tendo en conta os resultados acadados nos últimos anos, que nos fondo facendo cada vez máis un Concello máis transparente. Aí temos os resultados, como que sí, de ser o Concello máis transparente de Galicia. Ademais, pasamos no mes de marzo de ser o número 88 no conxunto do Estado, ser actualmente o número 74. Lóxicamente, todo hai que mellorarlo, pero lóxicamente non se pode negar que os avances son significativos, que estamos na boa liña. Por tanto, a creación de Consello de Participación pouco ou nada aporta. Por outra parte, a regulación de participación e transparencia está perfectamente contemplada a través do Regulamento de Participación Cidadá, ademais practicada polo propio Concello. Participación base a cal toda a veciñanza ten dereito a participar en todos os asuntos públicos locais directamente ou ben a través dos seus veciños veciñais ou utilizando os órganos e canles de participación establecidos no Regulamento de Participación Cidadá, que non son ni máis ni máis e menos que o dereito a información municipal, dereito a acceso a arquivos e registros municipais, dereito a información sobre procedementos en curso, dereito a atención cidadá, dereito a publicidade, dereito a petición, de presentación de queixas, suxestión, audiencia pública, iniciativa popular, en definitiva, un abano moi significativo de posibilidades de participación contempladas polo Regulamento de Participación Cidadá. Efectivamente, no punto, na segunda das proposicións que se fai, incluir trimestralmente no pleno ordinario correspondente un punto de orde do día para dar conta do seguimento das iniciativas aprobadas no último trimestre e das xestións realizadas para a execución un pouco do que se plantexaba. Isto non se trata de unha cuestión que redunde nunha mellor participación e transparencia, por tanto que solicita non máis de menos o que un elemento de fiscalización da xestión do goberno. Por tanto, son xa funcións que corresponden ao pleno e que, por tanto, corresponde a labor da oposición facer un seguimento destas actuacións que fai o goberno realmente non só a labor de función que sempre de labor de oposición que sempre le vemos destacando por parte deste goberno, por parte desta alcalde, precisamente poñendo en valor a función da oposición precisamente para facer unha mellor xestión política. No punto terceiro, decir que no espacio web relativo á transparencia crear un apartado onde a veciñanza poida facer seguimento dos puntos aprobados no pleno con data de aprobación, inicio de expediente, estado de tramitación para calquera que poida saber se unha proposición de moción foi aprobada e situación administrativa. Na web do Concello publicanse as actas dos plenos cos acordos aprobados e data do pleno, pero publicanse a maiores as actas da Xunta do Goberno, as das comisións informativas, decretos, ademais de contratos, convenios, orzamentos, subvencións, entre outra moitísima información. Por tanto, todo isto está ao alcance de calquer veciño, tendo en conta, ademais, que todos os cidadáns teñen dereito a obter copias, acceder a esta información e certificacións acreditativas dos acordos das corporacións locais. Despois, a punto 4, completarse a información na página web dos membros da corporación. Efectivamente, é unha cuestión material. Creo que máis menos todos os membros da corporación foden cumplindo estes requisitos, pode facer algún elemento que máis, pero lóxicamente non é unha cuestión máis que material que non política. No punto 5, a posibilidade de asistencia na representación de representantes grupos municipais como persoas observadoras nas mesas de contratación. Pois, bueno, xa se di na propia exposición de motivos que desde a entrada en vigor da Lei de Contrato do Sector Público do 2017 os grupos políticos non foran parte das mesas de contratación porque a propia lei se establece no artículo 326. Por tanto, agora a mesa de contratación considerase un órgano de asistencia técnica especializada, non política. E, ademais, esta cuestión foi resolta no seu momento pola Xunta Consultiva de Contratación do Estado, no seu informe 62 de 2018, no que precisamente a consultas dun Concello sobre a posibilidade de participación de outros membros do Goberno, precisamente que xa sea por exigencia dos grupos de oposición ou por a propia iniciativa queren invitar, neste caso era a consulta, a asistir á mesa de contratación para dotala dunha soposta e maior transparencia, o propio Xunta Consultiva pronúnciase ao respecto, pois desbotando esta posibilidade, por canto entende que a mesa é un órgano de asistencia e a órgano de contratación e non un órgano político. O control dos seus actos e dos órganos do contrato deberá articularse a través dos mecanismos expresamente establecidos na legislación aplicable e que, por tanto, non poderán asistir ás mesas de contratación máis que aquelas persoas expresamente previstas pola normativa contractual. Por tanto, son as que establece na propia Lei de Contratos do Sector Público e na disposición adicional segunda. Por tanto, esta cuestión, xa por cuestión de mera legalidade, debería quedar desbotada. E, por último, convocar os consellos de participación coa periodicidade requerida para mellorar o diálogo da administración local co tecido asociativo e vecinal, xa está facendo con regularidade, xa non só dando cumplimento aos propios regulamentos de funcionamento dos diferentes consellos, pode haber, lóxicamente, algunhas diferencias do tempo que non se faga, pero sobre todo por un elemento que é moi importante de cara á participación e a transparencia municipal que fai este goberno. Que este goberno, máis alado que establece a legislación vixente, ven reunirse periódicamente con asociacións de veciños, persoas particulares, diferentes asociacións sectoriais, consellos,
é dicir, con todas aquelas persoas que teñen interés, pero non só fai a demanda, senón que facemos a iniciativa propia. Gran parte da actividade política, transparencia que fai este goberno xa non é por mero cumprimento da legalidade, sino por compromiso e iniciativa política deste goberno. Por tanto, por todo explicado neste momento, pues, entendemos que debemos votar en contra desta moción. Moi ben, moitas gracias por parte do BNG. Sí, bueno, o PP xa o da hixiene democrática, a transparencia, a participación non é o seu punto débil, co cual tampouco teño moito máis que decir. É certo que creo que despois de as opinións dos grupos, tanto PSOE como PP, teño máis claro que esta moción nos ten que levar a unha reflexión, porque eu de verdad que pensei, é dicir, non traía nin contrarréplica pensando que se iba a aprobar, porque somos un concello que creo que temos claro que a participación e a transparencia son as palabras claves deste concello, que é un concello innovador e actual, pero resulta que, polo visto, pois non somos tan modernos como queremos aparentar, non? Ao final, eu non son nada refraneira, alcalde, entonces non, pero si non sei como era o do trigo, pois eso. Creo que é importante de visibilizar as voces e as demandas dos veciños e das veciñas e achegar este espacio que é a Casa do Pobo, o Concello, a todas as persoas. E para iso non hai que poñer límites nin barreiras. No anterior mandato, a Concelleira de Transparencia, Vanessa Vidal, coa colaboración do Departamento de Comunicación, fixeron grandes esforzos, é dicir, actualizando e exixendo as necesidades que fixeron para que este concello sexa un dos máis transparentes de Galicia, que iso non ven porque hoxe somos aquí todos moi maravillosos, non? Isto ven de que hai un traballo durante os 4 anos anteriores e supoño que deste último ano tamén, pero que hai que darlle tamén o valor ás persoas que estuveron traballando, incluso de outros partidos políticos. E non me opoño a min, que en aquel momento tamén era concelleira de Comunicación, pero pouco tiña que ver con isto, pero sí o Departamento de Comunicación, que a pesar de que non había personal suficiente, facía esforzos titánicos para que isto fose así, porque é certo, Pablo, que os concelleiros non lle poñemos fácil, porque hoxe non sei que estamos a 31 de xullo, estou segura que as rentas que xa rematamos todos, nadie actualizou a súa declaración da renta no portal de transparencia e xa temos as declaracións feitas e rematadas, e eso debería subirse para tal. Si facemos tamén referencia ao esforzo anterior mandato coa creación dos diferentes consellos de participación... Por favor, un poquinho de respeto cando es fala outro concelleiro ou concelleira. Concelleira neste caso. Si facemos tamén referencia ao que decía o esforzo no anterior mandato de todos os concelleiros anteriores do anterior mandato da creación dos diferentes consellos de participación como o de educación, o de cultura, o dos nenos e das nenas, o dos maiores, que un dos apartados principales que valora DINTRA, falamos que DINTRA é o portal de observación social de transparencia e de ética público, pois é un punto máis a valorar e a dar importancia a este tipo de mocións, donde traemos todo. O que traemos non é nada. Efectivamente, Víctor, seguramente, como ben dice aquí, en vigor a Lei 9 de contratos del sector público, os grupos políticos non forman parte das mesas de contratación. A veces, ir de observador, ir de oyente, non pode ser malo. E creo que a veces eso non debería ser malo, pero parece que nos costa determinados... Entonces, bueno, con esta moción solo se trata de dar outro paso en firme. Hai moito camiño andado, pero hai que seguir camiñando. Non teño nada máis que decir. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa? Nada máis, simplemente decir que, bueno, por moito que diga, queda claro que este goberno todo o que so é a transparencia e participación parece que lles dá alerxia, a menos que lle interese. E recordarlles que transparencia non é sinónimo de publicidade, por moi institucional que digan que e ademais contradícese nas súas propias palabras. Por un lado, di que este Concello ten xa garantida a participación precisamente polo que está regulado no Regulamento de Participación Cidadana, cando ni siquiera o poñen en práctica na súa totalidade. Faltan moitos consellos por crear, e os que estaban creados non se convocan a maioría deles, polo tanto, insisto, que para nós todo o que sexa mellorar a transparencia, mellorar a participación é un piar fundamental para unha boa gobernanza, polo tanto, nós eso apoiaremoslo sempre. E reunirse con veciños, con asociacións e demais, está moi ben,
garantiza tamén esa apertura do Concello, pero creo que a participación e a transparencia é moitísimo máis ca eso. Moi ben, moitas gracias. Pablo? Bueno, e outra vez. Tras a proclamación dos resultados das eleccións presidenciais por parte do Consejo Nacional Electoral, saudamos ao reelecto presidente da República Bolivariana de Venezuela, Nicolás Maduro, e desexamos o mellor ao pobo venezolano para o que agardamos un futuro de paz e prosperidade. Firmado Bloque Nacionalista Galego de Ames. Esas son as leccións de transparencia que dan vostedes. Bueno, centrándonos na moción, nós non estamos en contra da transparencia, nós estamos a favor da transparencia real, non da transparencia da galería, esa de ponme ben a cámara a ver se salgo ben na videoacta que se sube ao portal de transparencia. Por certo, nós estamos a favor da transparencia de que os veciños poidan vir á casa do Concello, poidan sentarse aí, poidan seguirlo a través da canle de YouTube, poidan facer achegas, propostas, poidanse poñer en contacto cos grupos, poidan facer uso dun regulamento de participación e falar neste pleno unha vez finalizados os asuntos obxecto de debate e aos rogos e preguntas. Nos estamos a favor da transparencia real, como decía. Dar leccións de transparencia ao Partido Popular creo que ninguna, porque o primeiro goberno autonómico en sacar unha lei de transparencia foi a Xunta de Galicia, non gobernada polo Bloque Nacionalista Galego, porque vostedes nunca gobernaron a Xunta de Galicia, porque o tempo que estiveron durante o bipartito xa se sabe a herencia que deixaron, herencia que aínda están pagando todos os galegos. Nos, si quere, volvemos a rebatir os puntos que vostedes traen aquí un momento, por favor. Na moción. Igual que pedín antes un pouco de educación e respeto cando falan polos concelleiros e concelleiras, pido tamén desta banda que ese respeto tamén se manteña polos concelleiros e concelleiras. Moitas gracias. Gracias. Si quere, volvo a repetir os puntos que propoñen aquí na moción. Os 6 puntos que vostedes piden non teñen unha incidencia ninguna, unha incidencia real nos veciños. Publicar o que xa se publica non se pode publicar. Se quere, publicámolo por duplicado. Subir, asistir aos concelleiros, igual é vostedes, porque o mellor teñen máis tempo libre agora que están na oposición que cando estaban no goberno. Asistir a unhas mesas de contratación cando teñen esas actas no portal de transparencia, que solamente teñen que entrar na web da plataforma de contratos do Estado e acceder a esas actas, non o entendemos que sexa algo que mellore o día a día dos veciños. Si quere, pois sigo lle desgranando. Crear un Consello de Participación e Transparencia. Mire, vostedes nese código ético que facía mención á súa dulce etapa de goberno, ese que xa non está, co partido de Podemos, vostedes aprobaron ese código ético no ano 2022 e nese propio código ético é onde se prevé un Consello de Participación, non no regulamento orgánico de participación, artigo 14 concretamente do código ético. Si quere, tamén podemos seguir falando das obrigacións que temos os concelleiros. Mira, aquí hai unha persoa que se chama secretaria municipal que é a que vela pola legalidade dos acordos de todo o Concello de Ames. Se hai algunha irregularidade ou entende que hai algunha irregularidade en canto a obrigas que teñen os concelleiros, será ela que nos teña que decir. Eu entendo que ninguén. De feito, vostedes saben o bastante, non? Cando xuran e non queren xurar nin prometer polo rei. Bueno, mire, esa é unha obriga que teñen que facer para poder ser concelleiros. Esas son a realidade. Podemos vir aquí e facer un pouco de demagoxia e pedir cousas para dicir que o Partido Popular non é transparente e que aquí os transparentes son vostedes. Claro que podemos, pero mire, os feitos son os que dan os resultados e son os que se ven na rúa. De pouco sirve vir aquí e falar sin decir nada. Por eso, como xa dixen, nos non imos a votar a favor desta moción. Moitas gracias, Víctor. Sí, nada, moi brevemente, un pouco referirme ao anterior. Iniciaba a miña exposición falando que entendía que esta moción non aportaba nada, e lóxicamente porque por unha parte o que ven a dicir prácticamente que non avanzamos nada nos últimos anos en materia de transparencia cando o cambio foi absolutamente cualitativo. E a máis foi un cambio feito conxunto nun goberno nese momento de coalición que moito tivo que aportar esta cuestión. Por tanto, non entendemos agora que prácticamente todo ese traballo feito é papel mollado porque prácticamente non se fixo nada. É o que ven a decir esta moción. Quero reivindicar, por tanto, ese traballo feito, un traballo que nos levou, como decía anteriormente, os datos que damos agora, e, lóxicamente, este é un traballo dinámico. Isto non ni rematou, ni, lóxicamente, queda moito todavía por facer de aquí en adiante. Sobre o tema da cuestión relativa á participación nas mesas de contratación, bueno, que decía a concelleira, bueno, non digo que non dixen que fose malo o desistir das mesas de contratación, simplemente que é unha cuestión desde o punto de vista de legalidade que se pronunciou a Xunta Consultiva de Contratación do Estado que dice que non é posible. Non é outra cuestión. Simplemente non se pode aprobar ou traer aquí unha moción que pode ter visos de falta de legalidade precisamente porque xa hai pronunciamentos legais ao respecto.
A parte do que se dixo, lóxicamente, que moitas veces pouco ou nada vai aportar o seguimento dos acordos que atoban na mesa de contratación, cando todos os expedientes están colgados no portal de contratación do Estado e poden ser perfectamente seguidos ao longo do tempo. Nós, desde logo, vamos a seguir na liña que tenemos agora, traballando hasta agora, mellorando a participación, traballando políticamente a carón da xente, e, lóxicamente, entendemos que é o traballo do día a día que estamos a falando o que redunda, lóxicamente, por ir máis e mellor da participación e transparencia por este Concello. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Nati? Bueno, o señor Beiroa non llevo a entrar nas súas provocacións. A mí non me vai a ver aí, sinceramente, así que madure vostede, por un lado. O que opino é a veces que o PP cobra máis por estar nunha foto aquí no Concello de Ames que un famoso na portada do Ola, así de claro, porque esa é a oposición que fan vostedes. Eu non vou a facer demagoxia. O señor Fernández, a Víctor, de verdad que creo que me expliquei mal si cree ou se entendeu, e entonces recoñezo que me debín de explicar mal, se entendeu que eu intentei tirar todo o feito anteriormente, todo o contrario. A miña intención era poñelo en valor. E se realmente todo o que estamos presentando aquí non aporta nada, creo que non deberían ter inconveniente en votar a favor. Pero desde logo que eu sí que puxen de alguna forma en valor a anterior concelleira que fixo eso e a este último ano de goberno que creo que é o alcalde, que non sei como ten tantas nomenclaturas, non sei se é o concelleiro que leva transparencia, a verdade non o sei, pero sí que é certo que este ano volvemos a subir de puesto, co cual, claro que recoñecín este último ano, falei dos 4 anos anteriores e deste último ano. Non son eu unha persona en ese sentido que peque de injusta, así que se vostede lle parece que esta moción non aporta nada, ni para ben ni para mal, entendo que votarán a favor. Pola miña parte, nada máis, solo decir que a evaluación continua é constante para todo un goberno, para os programas, para os proxectos, que dá lugar a unha construción de confianza, a percepción dun goberno aberto, accesible, mellorando sempre a comunicación entre ambas partes e que non nos debería dar medo nin a participación nin a transparencia. Pola miña parte, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Agora, se me permiten, vou a ser un pouco maternalista, Víctor, se me permites. E vou empezar citando unha obra de teatro de Miguel Hernández que di «Quién te ha visto e quién te ve e sombra de lo que eras». Parece mentira que agora defendamos os consellos sectoriais cando non fai moito estábamos en contra de todos eles. Pero, bueno, a vida é certo que dá moitas voltas e podemos evolucionar políticamente, uns hacia un lado, outros hacia outro. Tamén lle anuncio xa que esta moción que vostedes presentaron llevamos a dar traslado, xa contactamos cos grupos socialistas daqueles concellos onde goberna o BNG e llevamos a dar traslado e veremos dentro dos meses, traeremos aquí ou lle trarei o resultado do modernos que son aqueles concellos onde goberna o BNG e a ver cantos deles votan a favor desta moción que hoxe nos traen vostedes aquí. Moitas gracias. Tremenda inmadurez, de verdade. Perdón, un momento, vamos a someter a votación o punto. Votos a favor da moción? 5, Grupo do BNG e Espazo Común. Votos en contra? Grupo Socialista, 8. Abstencións? 7 do Grupo Popular. Pasamos agora ao punto 10º, que é moción política do Grupo Municipal do BNG por unha xestión real e efectiva das colonias felinas no rural de Ames. Por certo, o concelleiro de Transparencia é Javier Antelo. Quen defende? Carlos? Na actualidade está en vigor en Galiza a Lei 4/2017 do 3 de outubro e o Decreto 153/1998 do 2 de abril, que regulan a protección e benestar dos animais no ámbito galego. Esta normativa recolle as mínimas atencións que deben recibir os animais. Así mesmo, a propia Lei 4/2017 creou a figura das colonias felinas como un posible destino das comunidades de gatos en propietario ou propietaria que viven na rúa, sempre que as condicións do entorno permitan, co fin da súa protección e control poboacional.
Establécese, ademais, nesa mesma lei que lle corresponde ás administracións locais a recollida de animais abandonados nos seus respectivos termos municipais, artigo 22 da Lei 4/2017. Para cumprir con esta encomenda legislativa, as administracións locais poden prestar o servizo de recollida e acollemento por si mesmos ou asociados en réxime de xestión directa ou indirecta. Igualmente, tamén poderán suscribir convenios de colaboración nesta maneira con outras administracións públicas e entidades como as asociacións de protección e defensa dos animais. O procedimento CER, capturar, esterilizar, retornar, é o único método que demostrou ser eficaz para controlar o crecemento da poboación de gatos e gatas rueiros. Este método trata de dar solución aos problemas ocasionados polas colonias felinas mediante a súa esterilización, impedindo o aumento descontrolado das colonias. Unha vez esterilizados, identificados e marcados, son devoltos ao territorio onde desenvolven a súa vida. Este método respeta o dereito á vida dos gatos e gatas e proveos dunha calidade de vida tan boa como sexa posible. O procedimento tamén beneficia a todo o concello que ve unha solución ao descontrol das colonias e mellora a imaxe e a convivencia veciñal. No referente á actuación municipal respecto das colonias felinas, cabe destacar que dende finais do mes de agosto de 2021 o Departamento de Medio Ambiente está a aplicar o Plan CES para o control das colonias felinas dos núcleos urbanos de Bertamiráns e do Milladoiro. Este plan, levado a cabo en colaboración co Refuxio de Cambados, consiste na captura, esterilización e solta dos animais que integran estas colonias. No mes de marzo de 2024 presentábase por parte do Goberno os novos iglús para a reorganización e control das colonias felinas coa finalidade de facilitar o traballo dos voluntarios e voluntarias encargadas do cuidado destas comunidades. Estas estruturas estaban pensadas para a súa instalación en Bertamiráns e o Milladoiro. Porén, a realidade é que, por parte do Goberno municipal, a día de hoxe reciben un tratamento distinto as colonias existentes en Bertamiráns e no Milladoiro das do rural. En consultas realizadas sobre esta diferenza, alégase que, por parte da Consellería de Medio Ambiente, que, de forma paralela, existen os gatos rurais tradicionais e, se ben, os gatos das colonias urbanas non teñen posibilidade de conseguir o seu propio alimento no entramado urbano. Os gatos rurais aínda teñen a capacidade predadora, supoñendo así un eslabón máis da cadea alimenticia e adoptando un papel importante nela. Polo que dende o Concello se decidiu que o intervencionismo humano nos gatos rurais sería exclusivamente no caso de femias preñadas ou exemplares que estivesen en perigo inminente, deixando así a propia natureza siga o seu curso e xesan os propios gatos quen se autorregulen. Porén, na actualidade, segundo nos trasladan numerosos veciños e veciñas, nos núcleos rurais existen colonias felinas descontroladas provintes de diferentes orixes como abandono, exemplares procedentes de outras colonias, animais perdidos ou de camadas de gatos non esterilizados. Estas colonias felinas do rural non están a recibir o trato que se establece na legislación indicada anteriormente e en moitos casos os propios veciños e veciñas son os que se están a encargar da súa xestión na maior parte destas ocasións cos seus propios recursos. Polo exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación do Pleno desta moción na que se insta ao Goberno Municipal a aplicación por parte do Concello de Ames da legislación vixente coa aplicación do método CER, capturar, esterilizar, retornar, nas colonias felinas no rural, colaborando e facilitando ao mesmo tempo o labor de quen o está a facer voluntariamente, como son particulares e asociacións, tales como carnet de alimentadoras, campaña de recollida de penso e facilitar a instalación de casetas e cartéis para a protección das colonias rexistradas. 2. A introdución dunha partida orzamentaria específica nos orzamentos de 2025 para o pago das castracións, cuidados veterinarios, comida e implantación de chips das colonias felinas do rural. 3. Asinatura dun convenio específico con entidades de protección animal para o establecemento dun protocolo de actuación para o control de colonias de gatos e gatas, urbanos e rurais. E punto 4, o Concello de Ames procederá a crear un rexistro das colonias felinas para ter controladas as poboacións das mesmas. Ben, moitas veces, por favor, un momento, isto non estamos, pode parecer ás veces que sea unha obra de teatro, pero non o é, ni ninguna película, co cal o público que non é habitual a vir a este pleno, o público que se lle pide respeto igual que ao resto dos concelleiros. Aquí nin se aplaude, nin se fala, nin se intervén. Vale? Moitas gracias. Espazo común. Decir que as poboacións de gatos e gatas na rúa constituyen un dos asuntos emerxentes no ámbito da xestión municipal e da protección animal. O abandono de gatos e gatas e a súa multiplicación favorece a proliferación de colonias felinas que requiren dunha resposta que ademais non debe pospoñerse no tempo, sendo necesarios plans de actuación inmediatos. A responsabilidade da xestión, cuidado e salvaguardia das poboacións de gatos ferais comunitarios
coñecidos como colonias felinas nos términos municipales onde residen e íntegramente da administración local. E, de feito, algúns municipios xa levan anos xestionando de forma ética as colonias felinas mediante o método CER, método científico que consiste, como ben comentaron xa, na captura, esterilización e retorno do gato ou da gata comunitario á súa colonia, que isto permite que vayan desaparecendo xa moitas desas colonias e que as poucas existentes teñan un número de individuos moi reducido e tendente a desaparecer, pero dunha forma ética. A necesidade de acometer estes plans de xestión ética das colonias felinas pretende dar solución a varios problemas aos que se enfrontan os concellos, como poden ser a saúde e o benestar dos gatos ferais comunitarios, os conflictos veciñais polos ruídos e molestias de gatos non esterilizados, marcaxes e invasións das súas propiedades, porque ademais eles o que buscan é refuxio, comida e ademais molestando os propios animais de compañía. Outro dos problemas que ocasiona é da insalubridade pública pola mala praxe na alimentación e na cuidado destes gatos ou na nula xestión respecto diso. O Concello de Ames foi dando pequenos pasos en canto á protección animal e a xestión de colonias felinas, que é o que hoxe nos ocupa, pero estes pasos son insuficientes. Como ben comentaban os compañeiros, rexistráronse algunha, que non todas, as colonias en Milladoiro e Bertamiráns, pero nada se está a facer respecto ás colonias felinas do rural. Por lo tanto, é imprescindible o seu control e tratamento e o goberno ten que asumir as súas responsabilidades facendo campañas, facendo... Boas noites outra vez. Ben, vaya por diante que o noso partido evidentemente está a favor de calquera medida en defensa dos animais, como non podería ser de outra maneira. Partindo desta base, temos que ter en conta se o establecemento dunha colonia no ámbito rural é favorecedor ou non. A lei galega, como ben se dixo aquí, se leeron nos artigos, regula a creación de colonias dun xeito potestativo, di que se poden, non que se deban, establecer sempre que así o contorno permita. Entón, haberá que establecer se o contorno rural permite este establecemento. Dende logo, hoxe no expediente non había ningún informe que estableza ou que dé algún dato concluinte sobre si o establecemento de colonias no ámbito rural é favorecedor ou non. Eu, personalmente, cando estive preparando esta moción, fixe as miñas pequeñas pesquisas e encontrei argumentos de todo tipo. Incluso encontrei un informe do ano 21 do Consello de Colexios Veterinarios de España dicindo que non era precisamente favorecedor e que estaba completamente desaconsellado cando hai especies autóctonas porque poden acabar con elas. Entón, pero vamos a partir da base de que sí, vamos a coller ese argumento, entón teremos que ver cales son as repercusións para as arcas municipais, porque a lei estatal, a diferencia da galega, sí que di que non é potestativa. A lei estatal di que as colonias felinas establece a obriga de establecer colonias felinas e fala de que incluso se poden pedir subvencións para afrontar o seu custe, pero é que non pasa o mesmo, non temos un informe en riba da mesa que nos diga canto vai costar as arcas municipais esta medida que se está propoñendo. Entón, nos imos esperar o resultado deste debate, que supoño, espero que se porá adiante en riba da mesa algún dato, tanto sobre si é favorecedor ou non para o ámbito rural o establecemento dunha colonia rural, como algún dato económico que nos leve a decantarnos por un voto ou outro. E nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra Javier. Hola, boa tarde, boa noite a todos. Traer esta moción ao pleno é unha irresponsabilidade. E todas as accións que están levando a cabo, e perdoademe a expresión, é un exercicio de oportunismo político, porque esta é unha problemática que nos afecta e que ataña a todos os concellos, incluído tamén os concellos onde goberna o Bloque, como pode ser o Concello de Santiago, o Concello de Muros ou o Concello de Allariz, que sofren os mesmos problemas e reclaman máis financiación para este cometido, igual que o facemos nós. Acaba de dicir fai un anaco o compañeiro Alexandre no punto 6 que non debe de recaer toda a financiación, que non debe de recaer todo o gasto nos concellos, que hai máis administracións para estos cometidos. Como decía, é unha problemática xeral onde precisamente o Concello de Ames, con todas as dificultades que supón levar a cabo estas medidas, está moi por encima de outros concellos en canto ao seu cumprimento.
Antes de nada, aclarar que a lei vixente dende o 29 de setembro do ano 23 en todo o Estado e na actualidade é a Lei 7/2023 do 18 de marzo. A cal convive coa Lei Galega 4/2017 non derogada, pero coa condición de que esta non difira coa anterior. E se é así, é a lei superior a que se debe aplicar. No capítulo 6, no artículo 38 de dita lei, define o obxectivo do que é unha colonia felina da seguinte maneira. As normas contidas no presente capítulo teñen por obxecto o control poboacional de todos os gatos comunitarios co fin de reducir progresivamente a súa poboación, mantendo a súa protección como animais de compañía. Aquí xa queda claro que a razón non é criar ou coidar gatos como confunden vostedes. É a xestión do control da comunidade felina de xeito ético e razoable. Tamén dentro das directrices técnicas do Manual de Xestión das Colonias Felinas para entidades locais editado pola Dirección Xeral de Dereitos dos Animais, dependente do Ministerio, establece unha clasificación das zonas en 4 grupos, que son urbáns, periurbáns, rural e medio natural, aumentando a dificultade da implantación das colonias neste orde, e cita as prioridades de actuación e control destas. A través do programa Método CER, que é a captura, esterilización e retorno, é como se realiza dito control, e a ferramenta para leválo a cabo son as chamadas colonias felinas controladas, as cales naceron en principio para dar solución ao control da poboación de gatos ferais ou comunitarios nas zonas urbáns, tendo como función principal a socialización dos felinos para a súa captura. A maioría destes animais son gatas e gatos extraviados ou abandonados nunha zona fora do seu hábitat, como son as cidades donde a búsqueda de alimento é máis difícil e donde están en perigo constante polo alto volume de tráfico rodado. Aí o control das colonias felinas cobra sentido no seu cometido, que non é o outro que o cumprimento do método CER. Tes 4 minutos. Sí, sí. Son flexibles, pero... Sí, sí. Vindo os folios aí con letra pequena. Non, queda pouco. Asusta máis do que é. O Concello de Ames, na xestión das colonias controladas registradas debidamente, asume os gastos das desparasitacións, esterilizacións, microchipado dos animais, dos servizos veterinarios, dos felinos, sexa da índole que sexa, da alimentación, e por outro lado tamén se habilitaron como casetas 3 antigos iglús de vidro modificados como zona para alimentación e para a estancia dos gatos de 3 colonias felinas de Bertamiráns. Aquí aclarar que, por problemas de ubicación das colonias existentes en Bertamiráns quedan 2 por ubicar, que son dúas comunidades que están en unha zona privada. No Milladoiro vamos a colocar 3 iglús tamén e vamos a proceder ao rexistro dos membros das colonias e das súas coidadoras e alimentadoras. Desta xeite completamos, controlamos, registramos e definimos as colonias felinas das urbes de Ames. A xestión destas colonias coordínanse entre o Refugio de Cambados, actual concesionaria, e as voluntarias registradas das mesmas. Todos os gastos son asumidos polo Concello. Polo contrario, no rural, os gatos e as gatas ferais viven dentro do seu hábitat e o comportamento é totalmente diferente aos felinos urbáns. Para estos, atopar alimento é moito máis doado, non están tan expostos a perigos como pode ser o tráfico, son máis independentes e viven de un xeito máis salvaxe, o que fai que o seu grado de socialización sexa moito menor. A propia idiosincrasia dunha aldea acepta estes felinos como parte da biodiversidade animal e incluso colabora na alimentación de estos con restos de comida. Hai que ter en conta que os gatos fan unha función desratizadora nos pequenos cultivos, casas, etc. Dentro do Departamento Técnico de Medio Ambiente do Concello de Ames, xunto coas profesionais do Refugio de Cambados, para cumprir o programa CER e o microchipado dos animais no rural, creou un protocolo de actuación para os felinos mínimamente socializados, donde se capturan, esterilizan e desparasitan. As gatas, as crías destas pasados uns meses, os gatos enfermos e aos gatos con un pequeno grado de socialización. Un punto incluído na lei á hora de facer as capturas, o seu grado de socialización. Os gatos enfermos, dependendo da patoloxía, poden ser devoltos ao mesmo lugar ou non. E no caso das crías, son postas en adopción e, en último caso, son retornadas. Isto é un protocolo de actuación a seguir, pero non quere decir que non se rexistren colonias no rural, como xa se está facendo baixo a valoración profesional, por exemplo, en Castrigo ou en Ortoño, que acabamos de empezar a controlar unha, ou unha futura probablemente en Carballo, onde empeza a haber unha problemática con estes animais.
A medida que as colonias urbanas queden estabilizadas ao longo do tempo, iramos creando outras novas onde sexan precisas, dentro dos orzamentos existentes e sempre baixo unha valoración profesional. Por último, non podemos olvidar a natureza dos felinos como animais salvaxes, cando non son domesticados, nin obviar que o benestar animal comeza por respectar a súa propia independencia, sempre que non ocasionen problemas nin co seu comportamento, nin as persoas, elementos, fauna existente en perigo de extinción dentro do seu hábitat, nin por necesidades concretas. Entender que son animais que teñen o seu modus vivendi natural coas súas costumes, alimentación e instintos, e non por máis humanizar ou intentar humanizar a un animal pode considerarse que este mellor que no seu hábitat. Debemos velar polo benestar de calquera animal sin dúbida alguna, xa non porque o di unha lei con moitos erros e fora da realidade en ocasións, senón por ética e responsabilidade. Debemos velar polo seu cuidado donde sexa preciso, pero tamén debemos entender que no rural a xestión é distinta á xestión no ámbito urbano. E non debemos tampouco confundirnos cales son os obxectivos do programa CER, que, como decía ao principio, é o control poboacional da comunidade felina. Temos que gobernar coa lei na man, priorizando según as necesidades e o criterio profesional, pero tamén con humildade, responsabilidade e, sobre todo, con sentido común, xestionando correctamente e non malgastando os cartos de todas e todos. Quero incidir... Moitas gracias, Javier. Solo Moitas gracias. o último. Sigues despois, estás 2 minutos despois. Polo BNG? Como primeiro apuntamento, a nova lei do benestar animal califica o gato como un animal doméstico, xa non é un animal salvaxe ou silvestre. Tamén, antes de comezar, quería aclarar que o BNG, a pesar de coincidir plenamente coas demandas desta moción, está a ser a voz dunha demanda veciñal que ten como único interese o benestar dos animais que se atopan no concello. Aproveito para agradecer o traballo das veciñas e veciños voluntarios que adican o seu tempo e os seus recursos a darlle unhas mellores condicións de vida a estes animais que viven na rúa, especialmente, neste caso, aos gatos e gatas. Tampouco me esquezo do labor que fai Protección Civil neste ámbito, que, a pesar de non ter esta responsabilidade, colaboran cando se lles chama, e isto, ao final, demostra a sensibilidade que temos neste concello. E tamén recordo que estas obrigas non son das veciñas nin de Protección Civil, senón do propio Concello atender aos animais. A gran maioría de gatos que poboan a nosa contorna dependen das persoas directamente para a súa alimentación, xa sexa dos veciños e veciñas que voluntariamente compran piensos cos seus cartos para alimentalos e fano da mellor forma posible, ou indirectamente como é recorrer a comer de contenedores do lixo ou mesmo, como apuntaban, cazar. Non só cazan ratos ou outro tipo de roedores, tamén cazan aves que poden supoñer un perigo para estas especies. Así como tal nos trasladan as veciñas e veciños, e segundo nos comentan, tamén se puxeron en contacto co goberno, a día de hoxe no rural a Mensá existen numerosas colonias de gatos e gatas descontroladas que dependen da boa vontade das persoas que ali viven. O procedimento CER, do que se falaba, é un método que demostrou ser eficaz para controlar este crecemento dos gatos rueiros, que é un trato que se trata de dar solución aos problemas ocasionados por estes gatos mediante a súa esterilización, impedindo o aumento descontrolado das colonias. Unha vez esterilizados, identificados e marcados, son devoltos ao territorio. Acaba de comentar o concelleiro que se vai a facer iso. A min sempre me gusta falar de datas ou poñer algunha meta de cando se van facer as cousas. Este método, respecto ao dereito á vida, provés dunha gran calidade. O procedimento tamén beneficia a todos os núcleos que ven unha solución ao descontrol das colonias e mellora a convivencia veciñal. É competencia, ao final, do Concello establecer este protocolo de actuación para garantir o éxito do proxecto CER, coa colaboración de outras entidades públicas, asociacións pola defensa do benestar animal e, o máis importante, pola propia veciñanza. É por iso que o obxectivo principal desta moción é exixir ao Concello de Ames que simplemente cumpra a lei, que se aplica a legislación vixente e se xestionen as colonias felinas rurais e urbanas, colaborando e facilitando a vez o labor que están a facer estas persoas e asociacións. É necesario a creación dunha rede pública de colaboradores que axuden na xestión diaria das colonias, mapear os gatos e as gatas que conforman parte destas colonias no noso municipio. Debe haber un servizo tamén de lacería disponible 24 horas e non recorrer a Protección Civil, así como un servizo veterinario.
Aproveito para saber tamén por que o Concello deixou de difundir e publicar na web os animais que se acababan rescatando, que ao final era un portal pois que axudaba pois, a que estes animais volveran á súa casa, se é que foran extraviados, ou mesmo tamén axudaban a que outras persoas que estaban pensando en adoptar un animal pois acabaran facendo. A fío disto, tamén un dos puntos que aquí presentamos, a difusión destes animais é fundamental. Evidentemente, cando se instalan colonias, o obxectivo final é que esas colonias acaben desaparecendo. O obxectivo de crear colonias felinas, tanto no medio rural como urbano, é que eses gatos vivan nas mellores condicións posibles, pero que finalmente acaben atopando a mellor un fogar onde se lle dé unha mellor vida, que finalmente todas estas colonias acaben desaparecendo. En canto ao punto terceiro, no BNG pensamos que a sinatura de un convenio específico, tal como se fai noutros concellos veciños, axudaría a chegar a todas as zonas do municipio onde existan estes problemas relacionados coa superpoboación. A min gustaríame tamén, xa que o compañeiro do PP pedía máis datos, se esta moción non saíse adiante, que non pasa nada, poder facer un estudo sobre este caso para traelo de novo ao Concello e aplicar con datos sobre a mesa e facer, ao final posible, a mellora da vida destes animais, que ao final son responsabilidade nosa, non só como Concello, tamén como cidadáns. De momento, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa? Nada, simplemente dúas cuestións. Por unha banda, diferenciar entre o que é velar pola saúde e controlar as colonias felinas co que é humanizar. Non ten nada que ver unha cousa con outra. E por outra banda, simplemente decir que oír en palabras dun concelleiro de Benestar Animal referirse ás funcións propias do seu cargo como oportunismo político ou que ainda é peor, malgastar cartos, sinceramente non queda moi alá. E despois decir que para min o dato relevante para saber se é necesario ou non aprobar esta moción é simplemente un dos puntos que apuntei antes, que a necesidade de acometer estes plans de xestión ética das colonias felinas é precisamente para salvaguardar a saúde e o benestar dos gatos comunitarios. Moitas gracias. José Ramón? Sí, pois vou rematar como comecei, é dicir, partimos da base de que nós imos apoiar calquer tipo de medida que se xa boa para os animais. Eu especialmente, porque eu teño unha gata precisamente adoptada á rúa e son consciente da problemática dos gatos. Pero é que estamos como principio, o que me quedou claro é que non está claro se é beneficioso ou non o establecemento dunha colonia felina no rural, porque se deron datos mesmamente nesta intervención completamente contradictorios, pero vamos a partir da base de que sí, porque é unha petición veciñal. E con isto collo o que dixo Escarlata antes, vale, as petición veciñal sí, pero non a calquera precio, que non sabemos que precio ten isto. Sabemos que, lóxicamente, non vai a comprometer a estabilidade orzamentaria, pero, dende logo, intuimos que ten que ter un precio alto en tanto en cuanto que se está falando aquí de que outros concellos teñen problemas de financiamento, de que aquí non temos financiación para elo. A lei fala de subvencións e creo que a problemática, o problema vén da propia lei. Aquí falamos de cumplir ca regulación, pero que a regulación neste punto creo que é bastante mala. É o problema de que cando se legisla, esta lei foi unha legislación bastante deficiente e non se acompañan os cartos e as medidas para poderla levar a cabo, e creo que este é o problema de base. E nos xa adianto que nos vamos a abster, salvo que non sei se tes algún dato máis ou menos de canto, bueno, pois a espera de que se nos diga canto vai costar isto, prácticamente digo que nos vamos a abster en tanto en cuanto pois que non vemos claro que esta medida cumpra coa idoneidade e co tema non da estabilidade financiera, pero sí de que sexa unha medida que podamos contar ca financiación necesaria para poder levar a cabo. E nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Javi. Sí, vou a ser máis breve que antes. Mira, como... Vamos a intentalo.
Nós temos dos informes feitos polo Departamento Técnico de Medio Ambiente. Un deles é un informe económico que nos basamos en... Estamos facendo a solicitude de orzamentos ás distintas empresas que se dedican á xestión dos animais, tanto para poder licitar correctamente o servizo de Canceira servizo de Laceiro como de Canceira. E nesos datos económicos, unha delas nos mandou un orzamento detallado do que costarían a xestión das colonias felinas. Eu vou a ler. Fareillo chegar a todos os grupos políticos. Tendo en conta os 115 núcleos rurais do Concello onde teríamos que implantar as colonias felinas, e facendo un cálculo aproximado da xestión do control dunha colonia felina en cada núcleo, o gasto aproximado para a implantación en todas as aldeas sería de 742.000 euros. Isto é o que nos pasou esa empresa. Podemos pasar tamén o orzamento. Sigo lendo, que non acabei. O gasto serían 700 euros. A xestión mensual de cada 4 colonias felinas con un máximo de 40 gatos sería de 2.780 euros, con un resultado de 695 euros mes por colonia felina. Multiplicado por 115 daría un resultado de 79.925 euros mes, o que fai un gasto total de 959.100 euros anuais. Algo totalmente inasumible. Pero se nos vamos aos datos que ahora mesmo a empresa que ahora mesmo estamos facendo, que estamos gastando a través do refuxio de Cambados, as tarifas que se están aplicando neste momento, por cada gato, falo gato feral das colonias felinas, son 90 euros pola desparasitación, esterilizado e microchipado dos animais, sin contar os gastos extra veterinarios, nin alimentación, nin tampouco os iglús, o pintado destos, e todo isto facendo un suposto que sería un máximo de 10 gatos en cada colonia felina. Recórdolles que en Bertamirás temos 5 colonias felinas e esas 5 colonias felinas suman 97 gatos, pero aquí facendo un cálculo de 10 gatos por cada colonia felina, estamos falando de un gasto de 103.500 euros, sin contar o servizo de Laceiro nin de Canceira. Eu creo que, pregunto ao BNG si cree de verdade que o Concello pode asumir estes custos anuais só na xestión das colonias felinas. Dende esta Concellería o que vamos a seguir traballando polo benestar dos animais, como estamos facendo ata agora, con erros e con acertos, pero o que non vamos a facer é hipotecar as veciñas e veciños de Amos como pretenden vostedes. E tamén solamente un apunte, estamos aplicando o método CER, porque ao final unha colonia felina controlada non deixa de ser unha ferramenta para aplicar o método CER. E despois outra cousa que decían tamén os compañeiros, non sei se era tamén Luísa ou era Lego, hai un problema, e o problema é que non hai unha financiación por parte das outras administracións. A Xunta, é certo que ten unha liña de subvencións que a estamos aproveitando agora, que estamos aproveitando unha liña de subvencións durante todo este ano con un número limitado de gatos para a desparasitación, e despois hai unha subvención que parte do Ministerio, pero esa é unha subvención que tamén nos presentamos, que vamos a entrar dentro dun criterio competitivo, onde ten moito que ver tamén o número de habitantes que pode ter o Concello. Por lo tanto, eu repito que cando gobernas tes que actuar tamén ca lei na man, pero tes que actuar con humildade, con responsabilidade e, sobre todo, con sentido común. Moi ben, moitas gracias. Carlos. A min gustaríame saber como fan concellos veciños, como por exemplo Teo, ou como fai Santiago, que aínda a pesar de que ten as súas deficiencias, intentan cumplir a lei o mellor que poden. Non sería eu, nunca pensaría eu que defendería as políticas da Xunta, pero é certo, e como comentaba o concelleiro, a Xunta ten axudas para este tipo de actividades, para axudar os concellos finalmente a aplicar estas normas. Non sei de canto é a cuantía da Xunta, non sabería decir. Entendo que se pediu, xa tamén se pediría do Ministerio. Se non se pediu a da Xunta, acaba o prazo en setembro, así que se estáse a tempo.
Despois, tamén unha das preguntas, e é normal que non la fagamos, é de onde van sair os cartos, porque evidentemente as cousas non se fan do aire, e hai que buscar pois, de onde quitar para onde poñer, porque os cartos non aparecen. Así que buscando en decretos que se presentou no Concello para saber onde se podemos recortar para poder aplicalo no benestar animal, atopei un decreto de xuño para pagos por publicidade a medios de 36.000 euros con 64. Con esos cartos poderíamos esterilizar a 450 gatos e a 240 femias. Esa é a mellor publicidade que pode ter un concello, ao final, coa súa veciñanza. Non creo que no noso concello, non sei que empresa faría o estudo, pero que teña finalmente esas cifras tan elevadas. As persoas que contactaron con nós non din que haxa esa problemática tan grande para implementar. Entendo que se fai un estudo de todo o concello e mirarían os núcleos urbanos onde instalarse para facer. Pero non é así. Despois tamén para un dos problemas que se mencionaba, que se trataba o tema rural, de como podía afectar estas colonias felinas no entorno rural, e que non é o mesmo entorno urbano como o entorno rural, e iso estamos todos de acordo. Hai centros zoolóxicos que tamén teñen os propios concellos ou en mancomunidades para evitar que esos animais estean no medio rural. Estes animais poden acabar nun centro zoolóxico onde van a vivir perfectamente, onde pode ser incluso unha zona de paso, onde tamén se pode optar a súa propia adopción. Como dicía, a mí gustaríame xa, porque se xa unha moción do BNG, ou simplemente que se pense tanto no benestar desos animais, que ao final están na nosa responsabilidade, como no traballo que fan as persoas de forma voluntaria. Eu estou seguro que todo o mundo temos unha sensibilidade especial polos animais, maior ou menor medida, e todos podemos chegar a sufrir cando vemos algún tipo de animal que está abandonado ou que ten algún tipo de problema e ninguén bota man del. Desgraciadamente vemos bastante a miúdo, por exemplo no Milladoiro, que é onde resido, cans ceibos que fuxen das súas casas posiblemente por mor da pirotecnia, ou gatiños que aparecen tamén sen nais ou que están extraviados. Eu apelo máis tamén a ser conscientes de que se paramos canto antes este problema, evitarase que o problema medre, e agora mesmo habería que botar man dunha morea de gatos que podría poñer o seu fin a esas colonias. Canto máis tardemos, máis o Concello terá que invertir en solucionar o problema das colonias felinas e chegará ao final o problema dos veciños. Agora mesmo os veciños que están implicados e persoas que teñen sensibilidade animal están colaborando de forma voluntaria. Pode chegar o día de mañá de que chega aquí unha demanda veciñal de persoas que non teñen esa sensibilidade, senón que simplemente estean cabreadas co Concello pola praga que pode haber dos animais. Así que, nada, a min gustaríame que saíse a favor e moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. 4 do BNG, 1 do Espacio Común. Abstencións. Partido Popular. Votos en contra. Grupo Socialista. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto 11º, moción política do Grupo Municipal Popular sobre as medidas a adoptar polo Concello de Ames e a Xunta de Galicia na loita contra o minifundismo do noso municipio. Quen ten a palabra? Oliva. En Ames, ao igual que noutros concellos de Galicia, hai unha forte fragmentación dos terreos forestais. Resulta moi habitual que o mesmo propietario dispoña de 10 ou 20 parcelas pequenas, algunhas incluso con anchura de 2 metros. No termo municipal de Ames hai 15 procedimentos de reestruturación, concentración parcelaria rematados, nos que se concentran máis de 3.600 hectáreas. Nos últimos anos, debido aos lumes forestais, os concellos veñen realizando chamamentos á limpeza das fincas forestais máis próximas a vivendas e camiños para dar cumprimento á Lei 3/2007 do 9 de abril de Prevención e Defensa contra os incendios forestais de Galicia. Esta obriga supón un esforzo económico para moitas familias pola singularidade das parcelas e a dificultade que supón a limpeza das mesmas, ou non poder acceder a elas con maquinaria pesada debido ás súas escasas dimensións. Eses traballos de limpeza non impiden que os terreos estean infrautilizados, ou non poder aplicar unha xestión forestal activa que garanta a rendibilidade e a protección dos terreos. Por outra banda,
Moitas destas fincas atópanse en mans de propietarios de avanzada idade e de migrantes que residen fora. Ante esta situación, precisase ampliar as parcelas para poder aumentar o seu tamaño e deste xeito favorecer a mobilidade de terras para que o mantemento dos terreos non supoña unha obriga, senón unha oportunidade para recuperar a riqueza dos montes e xerar unha economía vinculada ao aproveitamento sostible das propiedades forestais privadas, favorecendo unha revalorización do monte. A Lei 4/2015 de mellora de estrutura territorial e agraria de Galicia supuxo un primeiro fito na loita contra o minifundismo en Galicia, ao introducir medidas como as permutas voluntarias de terras. Na actualidade, varios concellos galegos están desenvolvendo este método con resultados moi satisfactorios, como o caso de Friol, A Estrada, Ordes, Outeiro de Rei ou Guntín, que están traballando na declaración de permutas de especial interés agrario en base á Lei 11/2021 de 14 de maio da recuperación da terra agraria de Galicia. Dita Lei 4/2015 de 17 de xuño de mellora de estrutura territorial agraria de Galicia ten como objetivo declarado a actuación naquelas zonas en que é posible mellorar a estrutura territorial das explotacións agrarias. Non é, por tanto, aplicable nas áreas en situación de abandono nas que non existen explotacións. Pola contra, son esas zonas en abandono o objetivo principal de traballo das figuras de recuperación, instrumentos postos en marcha pola Lei 11/2021 da 14 de maio de recuperación da terra agraria de Galicia, que mesmo contan, dentro dos seus procedementos, coa posibilidade de levar a cabo a reestruturación parcelaria nas áreas recuperadas. A Lei 11/2021 de 14 de maio da recuperación da terra agraria de Galicia introduciu novos instrumentos para acabar coa situación de minifundismo e de abandono do monte, especialmente para zonas forestais. A Lei de recuperación da terra agraria de Galicia puxo en marcha as agrupacións de xestións conxunta de carácter agrogandeiro ou forestal, que se caracterizan pola realización dos procesos de xestión por parte das persoas propietarias ou titulares de dereitos de uso ou aproveitamento a través das súas agrupacións, sen incorporar procedementos de reestruturación da propiedade, así como outras figuras de recuperación de terras como os polígonos agroforestais, as permutas de especial interés agrario, as agrupacións de xestión conxunta e as aldeas modelo. A Xunta de Galicia, da man do Concello de Ames, foi pioneiro na implantación dunha iniciativa de recuperación de terras, que deu como resultado a creación da aldea modelo de Ferreiros, na parroquia de Agrón. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular propón ao Pleno do Concello de Ames a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar á Xunta de Galicia a colaboración para determinar o instrumento máis axeitado dos previstos na Lei 11/2021, de 14 de maio da recuperación da terra agraria de Galicia, para loitar contra o minifundismo das terras forestais en Ames, ben a través do sistema de permutas, dos polígonos agroforestais ou das agrupacións de xestión conxunta nas zonas de Ortoño, Tapia e Piñeiro. E segundo, solicitar á Xunta de Galicia que unha vez determinado o instrumento máis idóneo proceda a súa implantación no noso Concello. Moitas gracias. Abrimos a primeira quenda. Luisa. Bueno, como ben di esta moción, o minifundismo non é algo alleo ao noso Concello, no que existen numerosas parcelas de tamaños reducidos e máis de propietarios moitas veces de idade avanzada e outras sin identificar. Esta fragmentación, a maioría das veces, dificulta e moito a explotación e, sobre todo, a súa rendabilidade. Polo tanto, hai que intentar voltar a recuperar a riqueza dos nosos montes e dos nosos cultivos, xerando oportunidades de aproveitamento e, sobre todo, actuando contra a situación de abandono que sufren moitas destas parcelas, polo cual consideramos que é preciso mobilizar todos estes terreos. Simplemente consiste en solicitar, parece que hai diferentes métodos e o que se pide nesta moción é solicitarlle á Xunta de Galicia que determine cal é o mellor método para a reagrupación destes minifundios e así poder xerar máis oportunidades de aproveitamento, polo cual en principio parecenos correcto. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Escarlate. Bueno, boa noite de novo. A verdade é que dende o BNG alegranos moitísimo esta moción que trae hoxe o Partido Popular, porque sempre amosou bastante rexeitamento o fomento da unión dos propietarios e das propietarias da terra e, polo tanto, da loita contra o minifundismo. Datos, como lles gusta, pois no ano 2016 era o mesmo Partido Popular o que rexeitaba no Parlamento a proposta do BNG para introducir novamente na regulación modelos de agrupación do tipo das extintas unidades de xestión forestal destinadas á prevención de incendios e dar solución a unidades produtivas a través de parcelas en común de forma cooperativa e participativa dos e das propietarias. Por aquel entón, o Partido Popular mostraba a súa cara máis sectaria e non quixo ver as necesidades dos galegos e das galegas en canto á planificación e ordenación do territorio. Entendemos que o Partido Popular amesá é coñecedor do novo cambio de parecer do PP da Xunta de Galicia e por iso trae hoxe esta moción aquí.
Concretando no noso Concello, creemos que esta moción non recolle, como debera, as necesidades reais de certas parroquias de Ames, e así foi trasladado ao Partido Popular. Trasmonte, por exemplo, presenta unha gran masa forestal e un montón de veciños e veciñas loitando por unha concentración parcelaria que nunca chega dende o ano 2007, ata recolleron preto de 250 sinaturas. Tamén no norte do Concello, na parroquia de Agrón, a gran masa forestal que presenta xustificaría sobradamente a súa inclusión nesta moción. O mesmo a parroquia de Covas, que é a parroquia que presenta incendios recurrentes ano tras anos. Polo tanto, dende o BNG entendemos que as parroquias deberán ser escollidas atendendo a criterios técnicos e obxectivos ou incluso a súa prioridade, porque de outra maneira non se acadaría o obxectivo planteado nesta moción. O establecemento de certas zonas onde se determinaría o instrumento máis axeitado de lontra contra o minifundismo, concretamente Ortoño, Tapia e Piñeiro, pon unha moción. Un dos problemas, despois de facer as consultas pertinentes que llevemos, é que o instrumento que se poida inferir dese estudio non vai a ser necesariamente extrapolable a outros territorios do Concello, porque pode non ser útil. Certo é que o enfoque desta moción atende máis a unha cuestión especulativa, xa que incluso a Lei 11/2021 do 14 de maio de recuperación de terras agrarias de Galicia contén unha falla de planificación do territorio importante. Mais nada, grazas. Moi ben, moitas gracias. Javi. Hola de novo. O minifundismo segue sendo un problema existente en toda Galicia, un problema que dificulta tamén toda a xestión forestal privada e tamén dende as administracións. En Ames é coñecedora destas dificultades a pesar de todas as concentracións parcelarias levadas a cabo en antaño no noso Concello. Podemos comprobalo a hora de notificar aos propietarios as limpezas voluntarias da biomasa nas súas parcelas, contemplada na Lei 3/20/2007, donde unha gran cantidade destas son de propietarios descoñecidos, moitos herdeiros que nunca viviron aquí e moitos deles que non son coñecedores desas propiedades e tampouco saben ubicalas na realidade. Actualmente este problema podemos comprobalo nas notificacións para a xestión de biomasa das fincas lindantes á vía que une Castelo con Ameixenda, donde temos máis de 400 parcelas en pouco máis de 2 kilómetros e donde nos atopamos coa problemática anteriormente citada. A necesidade de ordenar o solo forestal, o solo rústico e forestal levanos a buscar ferramentas como no seu momento foron as concentracións parcelarias que a día de hoxe están sendo moi discutidas pola súa ineficacia no seu principal cometido, que é unha boa xestión forestal. Podemos observar nas parroquias onde se levaron a cabo as concentracións do noso Concello que despois do agrupamento de pequenas parcelas e a creación das pistas forestais, a xestión forestal segue sendo unha asignatura pendente. A día de hoxe existen ferramentas máis actualizadas na loita contra o abandono dos terreos agroforestais e con un propósito claro de darlle utilidade para que estos se xestionen debidamente, con unha intencionalidade de recuperación do solo e evitar a marcha do rural, ofrecendo novas posibilidades de negocio e de explotación das terras, como son os polígonos agroforestais e as aldeas modelo. No ano 2022 foi declarada Ferreiros en Agrón como aldea modelo polo Agader, a cal está pendente en estos momentos de outorgar a adxudicación á empresa que vai aproveitar as 128 parcelas cedidas voluntariamente polos 52 propietarios con un resultado de un agrupamento de máis de 9 hectáreas de terreo para explotar de xeito sostible a cambio de un arrendamento a cada propietario ou propietaria. Por outro lado están os polígonos agroforestais que seguen a mesma dinámica das aldeas modelo en canto á cesión voluntaria e o propósito do aproveitamento das terras sendo, neste caso, unha iniciativa pública ou privada coa diferenza nos requisitos que son moito menos estrictos que os dunha aldea modelo. Dende o Concello de Ames queremos mellorar a xestión agroforestal e dentro das nosas competencias estamos abertos ás propostas para levar a cabo calquera destas ferramentas para colaborar coa Xunta de Galicia donde o precise, como xa o fixemos en todo o proceso de información, tramitación e búsqueda de documentación coa aldea modelo de Ferreiros, pero sempre deixando claro que ten que ser a propia Xunta a que autorice e leva a cabo estas actuacións. Anunciar que o noso voto vai a ser favorable a esta proposta. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Bueno, empezar dicindo que o de que o PP votou en contra na Xunta cando presentou o BNG no ano 2016, o que se digo é nunca é tarde cando la dicha es buena. Eso en primeiro. Despois, eu creo que non entendís esa moción, pero nin en privado nin en público.
É verdad, porque expliqueiche ben claro o porqué poñíamos Ortoño e Tapia Piñeiro. Pero, bueno, tamén teño que decir que se ti tiñas uns informes tan favorables e pudéchesme trasladar, e igual chegábamos a un acordo e xa non viñamos aquí a debatir esta moción. Un pouco máis teño que decirche. Moi ben, moitas gracias. Luís, o espazo común, non? Escarlata. Nada, nos simplemente dende o BNG crendo firmemente que no noso Concello non debe haber veciños de primeira e de segunda e que, polo tanto, a elección das parroquias non é a que correspondería seguindo criterios técnicos obxectivos de ordenación do territorio, adiantamos a nosa abstención. Moitas gracias. Javi. Oliva. Procedemos a votar entonces. Votos a favor da moción. Grupo Socialista, Espazo Común e Grupo Popular. Abstencións? Grupo do BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora a rogos, a preguntas. Empezamos polos rogos. Luísa? BNG? 4, sí. PP? 3. Luísa? O meu rogo é que se faga unha verdadeira campaña sobre tenza responsable de animais domésticos para informar dos deberes e as obrigas, así como de rexistro, chipeado, vacinado e convenios, establezan convenios cas diferentes clínicas veterinarias. Moi ben, moitas gracias. Nati? O meu rogo é para o Consello de Cultura que a festa. Boa tarde de novo. Aproveitando que estamos ahora no período das festas e que comenzamos ahora no Milladoiro, se fose posible organizar unha hora de atracción sin música para as persoas que teñen un trastorno de espectro autista, pois porque de alguna forma sabemos que ese apagado, esa iluminación son, pois les vai a ser facer que esas celebracións sexan máis inclusivas e accesibles. Moi ben, moitas gracias. Escarlata? Pois nada, a verdade é que eu tiña outro rogo, pero tiven que cambiálo sobre a marcha vendo o transcurso deste pleno. E como alcalde remata sempre os puntos con ese consello paternalista e non temos opción a réplica, a non ser que nos saltemos un pouco as normas, pois gustaríame transmitir un par de cuestións e que levan incluído o meu rogo, non? O BNG, para que todo o mundo saiba, por se hai alguén que aínda o dubida, ten perfectamente asumido, como decía a Conselleira de Educación, xa pasou un ano, o seu papel na oposición con responsabilidade. E hoxe, aquí, no referente ao punto 8 da orden do día, trasladou exactamente o mesmo que trasladou o noso compañeiro David Santomil por email ao alcalde Blas García e a Susana o 30 de marzo do ano 2023. E seguir facilitando ese proxecto viña supeditado a esas consideracións que trasladei hoxe aquí. Polo tanto, non cambiou o parecer estando no goberno ou na oposición. Así que concreto meu rogo e vai para o alcalde Blas García, que lle pido, por favor, que os consellos que ten para os demais comece aplicándoos na súa persoa. Ou remato como a vostede lle gusta, consejos vendo que para mí non tengo. Moitas grazas. Moitas gracias. Simplemente por aclarar, o alcalde, neste caso eu, que me toca, ou cando este outro, ou outros que estuveron, se interveñen é porque así o recolle tanto o ROF como o RON, co cal non interveño nin en plan paternalista nin maternalista. Interveño como alcalde porque así mo faculta o RON, co cal tamén agradezco que respeten o que di a lei nese apartado e que non lle parezca tan mal que pode intervir en calquer momento. Tamén lle pido, por outra parte, que sexan un pouco máis considerados co resto dos compañeros da corporación, porque cando vostedes eran goberno tamén interviña, cando remataban vostedes en algúns momentos, e nunca lle dixo ninguén que interviña en plan paternalista nin maternalista. Moitas gracias. Alexandra. Boa tarde de novo. Xa que falamos de respeto á lei, rogamos que o grupo de goberno conteste a estas preguntas e requerimentos dos que ainda non temos resposta. Horario de verán da Escola Infantil O Bosque, data da pregunta 8 de 5 de 2024. Estado Parque do Ameneiral en Bertaminal, data da pregunta 20 de 5 de 2024. Petición documentación do proceso selectivo da xerente da EPEL, data da pregunta 5 de 6 de 2024.
Contrato de imaxe corporativa da PEL Augas de Ames, data da pregunta 14/6/2024. Listado de todos os títulos, obras e distincións outorgadas polo Concello de Ames, data do requerimento 11/7/2024. De novo, contrato de imaxe corporativa de PEL Augas de Ames, data da pregunta 14/7/2024. Solicitude de información sobre os puntos de recarga para coches eléctricos, data da pregunta 17/7/2024. Documentación sobre a RPT, data da pregunta 17/7/2024. Informe sobre o Centro Acuático Deportivo Milladoiro, data da pregunta 23/7/2024. Obrigado. Obrigado. Carlos. Eu rogaría que se teña en conta a reserva de prazas para crianzas con discapacidade no regulamento da escola de verán e outros regulamentos que non se contemplan. Moitas gracias. Ana. Boas noites. É reiterar un rogo que se fixera en anterior pleno de fixación dos contenedores nas punxeiras baixas. E outro era reiterar tamén o cambio de ubicación, o movimento duns contenedores do lixo aí na Rúa Rueiro. E despois tamén rogamos que se coloquen papeleiras por petición da veciñanza na Avenida Peregrina e na Rúa Pedregal. Moitas gracias. Preguntas? 4? Luisa. A miña pregunta é para o Concelleiro de Benestar Animal e era simplemente saber si, como fala de financiación, si se solicitou ou se ten solicitado ou se ten pensado solicitar a achega procedente da Dirección Xeral dos Dereitos de Animais para entidades locais. Apagado un micro, por favor, agora. As subvencións que nós por ahora estamos disfrutando unha subvención que é a subvención que otorga a Xunta de Galicia para esterilización, perdón, que non me salía a palabra, para as esterilizacións e desparasitacións. Esas estamos aproveitando ao longo de todo este ano. Acabamos de solicitar a subvención para o ano que ven, que sería aplicable no ano 25, que son as axudas aos concellos para o benestar animal. E se non sabemos aínda se non la van a dar ou non, aínda está en prazo tamén para poder presentarse. Porque está ademais como, ten unha serie de puntuación, como ten unha serie de puntuación é baremable e sabes, cando vas presentar se vas a ter a puntuación ou non e ademais se concede hasta o 100% do orzamento que se presente, por eso preguntaba se había de solicitado ou tiña dispensado solicitar. Refírese do Ministerio. O Ministerio tiña un máximo, creo que eran de 15.000 euros. Por non entrar en debate, un pregunta e resposta, se hai algunha dúda, contéstalle por escrito ou falades. Carlos. A miña pregunta é para o Concelleiro de Obras en referencia ás obras que se están ou que se estiveron facendo na Rúa Agro do Medio do Milladoiro. A miña pregunta non é máis se cando van a rematar, tanto pintado como o que falte por facer, senón cando vai estar disponible ou adaptada para as persoas que teñen mobilidade reducida, porque eu xa me fixara cando se estaban acometendo as obras que onde estaban os pasos de peón se puxera un pouquiño de cemento para baixar, entendo, cadeiras de rodas ou persoas de idade, pero certo, eu pensando que nun futuro acabaríase poñendo esa beirarrúa que descende, pero aínda non se cometeron esas obras e a veciñanza preguntaba tamén cando estaría disponible. Obri. Primeiro, Carlos, decirche que vives no Milladoiro pero que evocaste de rúa. A Agro do Medio está terminada, a da que falas é a Rúa da Cruxa, que falta aglomerar. Onde está o Galaecia, onde está a Tintorería Aqua e máis Rúa Figueiras. A semana do 9, se o tempo permite e a empresa cumple, aglomerase todas as rúas. Bueno, dille que da xunta. Alexandre. Boa noite de novo. A miña pregunta vai dirixida á Concelleira de Promoción Económica. Sabemos que despois de preguntar por escrito en pleno polo número de comercios pechados no Concello, recibiuse un informe da Deputación Provincial coa comparativa de anos anteriores do imposto de actividades económicas, co cal é facilmente cuantificable deducir cantos comercios pecharon, abriron en Ames. Como non nos preocupa moito a saúde económica do Concello, por que non se nos remitiu dito informe a pesar de ter solicitado por escrito en pleno este tipo de información? Obrigado. O informe do IRPF que mandaron da Diputación.
o informe do IRPF que solicitaron, ou do IRPF, perdón, do IAE que solicitaron e que se pediu á Diputación. Dos locais que pecharon. Ah, dos locais que pecharon. Sí, aquel que pediran que teño eu, sí. Sí. Nos contesta a Carla ou a, perdón, a Alexandra. Que non o temos feito aínda. O sea, o técnico aínda non o mirou. Dillo a él. Sí, que o técnico aínda non o mirou. Somos unha concellería con un montón de traballo e o técnico aínda non o mirou. Pero non nos pode remitir o informe a nós para velo, para comprobarlo? Sí. Veñen datos personales de xente que non podemos dar. Vale, obrigado. Constanos que non se está asistindo A quen vai dirixida a pregunta? a Concelleira de Educación. Constanos que non se está asistindo por parte do Concello, nomeadamente por parte da Concelleira de Educación, as comisións de escolarización, e gustaríanos saber cal é o motivo. E se na súa resposta me vai a falar, como acostuma, do meu compañeiro David Santomil, xa lle adianto que el ia a todas as comisións de escolarización. Moitas grazas. Disculpe, pero acaba de falar vostede do señor David Santomil no punto anterior. Contestolle que vou a todas as comisións de escolarización. Eu tamén lle quería facer unha pregunta. Se saben vostedes o que é o machismo? Carmen, non se pode facer, nós non preguntamos. Nós respondemos e escoitamos. Nati? Vale, a miña pregunta é para o Concelleiro de Festas. Vou de festa en festas. E, bueno, os fogos artificiais poden ter varios impactos negativos tanto en personas como en animais. Falamos de problemas de saúde como auditivos, ruidos fortes que poden causar perda ou audición, lesións físicas como o mal manexo dos fogos, psicolóxicos, estrés, ansiedade, perturbación do sono, problemas tamén de seguridade, falamos de incendios que poden provocarse a través en danos da propiedade, ou volvemos a animais, pois problemas de saúde, tanto auditivos, físicos, psicolóxicos, desorientación ou como comportamentos como fuxidas e extraviados. Non sei se o Concello, se vostede como Concelleiro de Festas, se ten pensado crear algunha medida preventiva como é a prohibición deste uso pois durante no noso Concello. Mire, como vostede sabe, o Concello de Ames, cando organiza a parte das festas que lle tocan, nós non tiramos fogos de artificio. Quen os tira son cada unha das comisións de festas no seu ámbito cando se organiza. Co cal, nós non temos competencia nese sentido. De todas formas, tamén lle quero recordar, que ven a colación dunha pregunta que se fixa anteriormente, que no noso Concello tamén temos empresas que pagan o IAE, que están dadas de alta e que tamén se dedican a tirada de fogo, pirotecnias que se dedican a isto. Co cal, eu creo que temos que poñer unha balanza tamén, unha cousa e outra, porque se todos os concellos acordamos eso, pois habrá moitas empresas que terán que pechar e tamén haberá moitos traballadores e traballadoras que terán que ir ao paro. Moitas gracias. Perdona. Boas noites. Pregunta para a alcaldía. Que retraso hai nas peticións dos veciños para ser recibidos por a alcaldía? Ninguna. Se está levando ao día como moito, se lle está dando prioridade aos veciños e ás veciñas e se está retrasando máis as xuntanzas con empresas. Dudo moito que sexa así. Se seguiron o trámite correcto, non, pois dudo moito que sea así. Xa lle digo que veciños e veciñas se atenden diariamente, incluso sin cita. Se está retrasando máis, as empresas que solicitan reunións, a empresas que as solicitan se están retrasando. Despois, se queren, me dican e podemos ver que foi o que aconteceu, se un veciño ou unha veciña, pero xa lle digo, aquí todos os días veñen veciños e veciñas e se están atendendo sin cita. Vale? Pois nada, o que decía, moitas grazas, boa noite, boas vacacións a aqueles que non tuveron e aquelas que non tuveron ocasión de tomalas e bo verán.